Buenas noches, buenas noches, querida familia celtista. ¿Cómo estamos? Iba a decir último directo del año. Es probable que no sea el último directo del año. Tendremos más cosas que hacer de aquí en adelante, por supuesto. Oye, qué ojos más rojos tengo, eh. Parece que he estado llorando por un 2025 que repasaremos en el día de hoy, que es completamente memorable. Creo que tenemos que hablar, lógicamente, de cómo acaba este 2025, que es con esa bueno, pared, esas ganas de apagar la televisión y bueno, pues no es para tanto. Pero vamos a decir que el Oviedo 0, Celta 0, última jornada de este 2025, ya digo, no va a pasar a la historia como uno de los grandes partidos de la historia del fútbol. Venimos también de esa eliminación copera contra el Albacete, que por supuesto tendremos que mencionar, pero bueno, en general ya digo, hoy en un directo de lunes de Lotería de Navidad, espero que os haya tocado algo. A mí no me ha tocado nada y he estado pues de 9 a 2 cubriéndolo en el trabajo y tengo los niños del San Ildefonso aquí que me cago en la madre. Pero ¿quién se le ocurre de verdad ponerse a blanquear lotería y apuesta con unos niños? Este país es una broma. Que tenemos que hacer un repaso de lo que es el 2025. Acordaos de dónde venimos, ¿eh? ¿De dónde venimos? ¿Cuál es el principio del 2025? Pues he estado haciendo un repaso. Tendremos después una lista de cosas para recordar. Si, si nos vamos al mes de enero, amigos, tenemos el partido de Copa del Rey en el Bernabéu. ¿Nos parece que hace ya una vida de aquel partido? Aquel partido que llega a la prórroga, que mete Bamba y que al final nos vamos un poco a tomar por saco. Decisiones arbitrales dudosas. Bueno, y todo lo que ha venido después. Un Celta más centrado en la liga, que llega a clasificarse a Europa y que incluso no solo a Europa, con la opción más barata que era la Conference League, sino con la Europa League, en la que todavía seguimos y yo creo que bastante vivos y que esperemos que las vacaciones y oye, suena feo, pero el no estar en la Copa, el no tener que visitar pueblos como estaba haciendo el Celta o pequeñas ciudades, quitando el Bacete. 3 días después de alguna jornada de liga y tener que estar acumulando también minutos con el tema de la Europa League, bueno, yo creo que la cara del Celta tiene que cambiar. Creo que el Celta tiene muchos motivos para competir, creo que la plantilla se le está haciendo un poco corta, pero espero y deseo que Marco Garcés trabaje y sobre todo que tenga con qué trabajar este mercado de invierno y a partir de ahí, pues oye, de no ir a peor, seguir igual. Esta es la situación, amigas y amigos, del Real Club Celta cuando ya nos metemos casi en 2026. Vamos a ver. Un momento. Ahí estamos. Séptimos clasificados. Es que no estamos tan mal, ¿eh? Oye, que parece que nos está costando. ¿Os acordáis que empezamos con 200 empates a 1? No tenemos gol cuando no está Borja. Los canteranos hay alguno que está pegando algún bajón. Bueno, cuidado, no tenemos a Fer López. Yaguaspa está mayor. Bueno, vale. A un punto, sí. Empatados a puntos con el Athletic Club, que por cierto está perdiendo con el Español. Lo del Español es una broma de mal gusto. O sea, a mí me explicáis este equipo que lleva 5 victorias en los últimos... Pero que no pierde... No pierde desde el 8 de noviembre este equipo, por Dios. ¿Pero qué pasa? ¿Pero esta gente quién es? Un Calero. Calero y Leandro Cabrera. ¿Pero este Calero? Ay, ¿qué es el Calero del Valladolid? De cuando estudiaba yo en Valladolid. Ay, este Calero, qué flojo era, Dios mío querido. Bueno, en fin, amigos, que el fútbol da unas vueltas muchas veces inexplicables. Que lo disfruten, que también le hará falta. Bueno, y un poco eso es lo que tenemos que hablar hoy. No os voy a dar mucho ya la chapa porque las horas no son las más adecuadas, yo lo sé.
Tenemos además a nuestro querido invitado ya más que preparado, así que por favor, vamos a hablar aquí con la voz de la verdad. Hola. Hola. Un momento. A ver, ¿qué ha pasado? Pixelado, por lo menos en YouTube estoy no vendo parado. En YouTube, pixelado. A No, ver, pixelado no, o sea, congelado directamente. congelado. Pois eu estou me vendo. Mm. Certamente atractivo. Ah, no, perdón. Ah, Ese eres tú. no, xa está. Igual era a miña conexión, Bueno, que un piropo para empezar e pasa completamente desapercibido, macho. Isto é unha cousa. Boas noites, Mario Seijas. Un pouco de energía, Boas por noites, Dios. Que, hombre, boas noites. nin que foron ás 11 da noite o que pasa aquí. Que Nin que parece... foron as 11 da noite, parece mentira. Como estamos? Despois queixaste, xo dicían aquí polo chat, pola razón teñen. Despois queixaste de que acabamos moi tarde. Da late night, sí, Ibas a señor. empezar ás 10:30, tú mira. Un Ai, luns, ai, ai. tío. Un luns. Si, ás 10:30 debíamos haber empezado ás 10. Xa non te escuito. Non sei que fixeche aí. Bueno, esto é impresionante, pero... Ai, agora sí. Ahora... Acaba de entrar Sí, e solo pos queixas, macho. Home, ese que queixaro que non chora non mama, non? Como é o Efectivamente, moi bendito. Bueno, señor Mario Seijas, falamos un pouco xa da intención desta conexión en directo. Non sei se nos dá moito a vida para falar do fantástico Oviedo 0 Celta 0. Eu creo que é mellor posteriormente quedarse cun 2025 que creo que vai ser difícil que olvidemos. Sí, sí. A ver, o 2025 para o Celta, moi ben. Quer dicir, eu aquí quero facer un punto de inflexión e quero dar moitas grazas aos meus compañeiros todos, quer dicir, pasei un momento, a verdade, que moi difícil na miña vida este verán, e quería agradecerlle a todo o mundo porque, bueno, este 2025, pues, ao ser tan complicado e tal, as mostras de cariño que recibín foron fundamentales para manterme tamén un pouco aí arriba iso. Entonces, pues, quero agradecer a todo o celtismo porque se volcou moito, é verdad, non, é dicir, ás veces nin daba o sea, non daba crédito de tantas mensaxes positivas, de todas as flores que enviaron, de todo o que tal. Entonces, pues, bueno, xente como, pues, bueno, ex compañeiros como o mellor Marcos Piedras ou incluso todo o mundo me felicitou e iso, en plan a taberna, mandarme cousas, por suposto aquí, iso, Antón, toda a xente, pues, bueno, agradecer porque foi un momento difícil, a xente que non me coñece ou que non iso, pues, con máis motivo tamén, oye, unha pequena mostra de cariño, pues, agradecese moito neses momentos. Bueno, por suposto, por descontado, 2025 que non esqueceremos pola parte positiva que nos deixa o fútbol, que moitas Sí, veces claro. é do Home, que vemos no, falar Celta, aquí, sí. pero claro, que a vida é bastante máis que o fútbol, gracias a Dios, e moitas veces, pois, Sí. pois bueno, pois ten estas cousas que vamos facer. Mira, Oye, alégrome, incluso darlle gracias ao Deportivo, que non sei, me escoitou na miña petición, pero miña irmá era deportivista, o sea, que tamén, bueno, darlle gracias tamén a Deportivo e deportivismo, que tamén houve moito deportivismo que me, bueno, mira. que se interesou por min e que lle dou moitas grazas e todo iso. Creo que moitas veces dentro do pouco ou ningún consuelo que pode haber neste tipo de historias, bueno, pois ver que seguramente tes unha conexión con moita xente que igual, oye, eu polo menos a sensación que me dá trasladando o máis mundano que lóxicamente non ten nada que ver nin comparación, simplemente o día a día. Creo que hai moita xente, de verdad moita xente, porque aquí vemos números, vemos eu que sei, pois que veron o último directo, sin ser uns números escandalosos, ni moito menos neste mundillo, 755 persoas. Claro, se tú pos unha persoa detrás de outra hasta chegar a 755, pois xuntase unha chea de xente, cada un é que xa non son números nin cabezas, son persoas cada un coa súa forma de ser, ca súa maneira de estar. Outro día nos viños aquí en Ourense cruceime cun home que deume unha boa charla, a verdad, por tema de YouTube,
e non coñecía o nome, o user que ten aquí Sí, en YouTube, claro. non. E falábame de entrevistas de hai 2 ou 3 anos. Claro, é que pode haber xente que leve aquí. Nós estamos xa aburridos de DD, estamos aburridos de Rick Pepinillo, estamos aburridos do Azrael de turno cando aparece por aquí. Dos de sempre xa está, en absoluto xa o temos todo na frente. Pero habrá moita xente que pase por aquí e que... A ver, un Sí, momento, incluso un momento, que un nin momento, un falen momento. habitualmente polo chat e sepan perfectamente todo o que fixemos e todo o que decimos, claro. Aí está. Oye, un dos que sí que temos moi claro quen por favor, é Xorxe Paz, que acaba de Por suscribirse suposto. durante 20 meses, 20 meses leva aquí suscrito. Xorxe Que Xorxe é un fenómeno. crack, non? Que Xorxe é fenómeno, un sí. crack. Bueno, Mario, o que íbamos dicindo, que hai xente Bueno, que está o aí, que sí, que está esas aí. 700 persoas era bon organizar unha cena ou algo. Sí, é certo que igual Da calla aí. si pago o Concello de Ourense, podemos montar algo, ou Marián, igual, pero Marián, bueno, Marián, é cuestión que de... halle os... É cuestión de falalo, é cuestión de falalo. Pero bueno, que en definitiva que a xente está aí e que parece que non, pero pasamos tempo con eles de unha forma ou outra. Eu aquí falo pa ti e pa Manuel Agraso, pero realmente estamos falando pa moita máis xente que, bueno, nestes momentos pues, Claro, claro. parece que te axudan a elevar un pouco a cousa e polo menos saber que a xente está pendiente de ti. Que, bueno, as cousas pasan, pero hai que levantarse desde o día 2 si pode haber xente que de un pequeno empurrón polo menos para non volver caer para atrás e seguir cara adiante, pois sempre se agradece, eso que hai que telo en conta. Bueno, máis alá deso, xa digo que hoxe estamos aquí en confianza. Probablemente pasese Antón, eu non sei, bueno, empezou a dar aí nomes estadounidenses, non se teñen que ir a un aeropuerto en Memphis ou en Ipswich ou en non sei que. Eu creo que inventa todo. Inventa Eu todo. creo sinceramente que o que hai por detrás son montajes todo, como todo iso, e realmente vive aí ao lado de Vigo. Eu estou convencido de que vive en E Sarria. monta todas esas películas, sí, Antón vive en totalmente. Vive por Sarria aí e nos está vendendo unha película e que... monta. No, Vamos, no, home. no, Estou bueno. seguro de que, vamos, é todo inventado. O sea, Joder. cartón piedra. Tú das por ali atrás unha hostia e rompes unha parede. Fijo. Claro, que estaba aquí, teño o concierto de jazz en Miami. Sí, Antón, tío, por Dios. Que estás en Vilanova de Arousa, tío. Que me estás contando, Antón? Dame máis películas. Bueno, que igual se pasa, Antón. Non sabemos desde que localidade galega, pero probablemente este aí. Antón non existe, é inteligencia artificial. Sube a posta Xorxe Paz. O sea que eso é algo que debemos tratar en algún momento. Totalmente. Que... Aparte sabe moito de moitas cousas, o sea, máis que No. evidente que é inteligencia artificial. Un Gemini, vamos, dos pés a cabeza. Que decía eu, Mario, non sei que sabor de boca che deixa o final do 2025 para o Celta. En primeiro lugar, esa eliminación de Copa que creo que podemos tocar de forma breve, concisa e correr un tupido velo e sacar algunha conclusión. E a partir de aí xa falar do que foi o empate fronte a un dos equipos máis frouxos a todas luces de primeira división como é o Real Oviedo. É certo que nun Carlos Tartiere con máis xente da que caben balaídos, hoxe por hoxe, é que un novo entrenador que xa se sabe que estas cousas, bueno, pues suelen favorecer o equipo que está nunha moi mala dinámica. Non victoria asegurada, pero puntuar asegurado polo momento sí que foi. Empezamos por Albacete, Mario. Non sei que conclusión breve sacas desa eliminación do Celta. A de Claudio xa escoitamos. O Celta non lle dá para competir en 3 competicións. Non creo que non é competir, o que pasa é que, bueno, ao mellor tú queres facer un plan de partido e utilizar certas ferramentas, ao mellor resulta que algunha delas xa non as tes, porque ao mellor unha lesión ou isto ou outro, un xogador ou isto, ou tes que reservar para outro partido. Entón entendo que tendo tantas competicións sí que a verdade que tes que facer máis cábalas, pero bueno, o Albacete xa é un equipo de segunda división, xa había que poñerse serios. E a min personalmente non me fastidia o non haber pasado, senón igual haber dado unha imaxe un pouco pobre, non? Porque creo que é a dinámica dos últimos partidos e que a pesar de que en algún partido, quero dicir, por exemplo, contra o Bilbao foi un espectáculo Celta, de como xogou de ben, pero nin siquiera xogando a que a min me gusta, non? A ter tanta posesión, nin a eso, pero
Pero si un Celta, pois, moi ben plantado, atacando moi ben os espacios, contra un equipo que era moi parecido ao Bolonia, que viñamos de Bolonia tamén de chupar realmente un baile, porque nos mandaron un baile Merecido. o equipo do Bolonia, pero vamos, mandounos un baile criminal. Sabes contra o Bilbao, que é un equipo entre comillas bastante similar, ganas de moi boa forma. Entonces, penso que hai moitos aspectos que non sabemos, penso que hai moitas cousas que habría que analizar, pero non sei se é un aspecto físico, porque parece que o Celta xa non é tan, non sei, tan explosivo, de tanta presión tan intenso como non sei se como o ano pasado ou como a quen comparar, pero quero dicir, non sei por onde irán os tiros, pero creo que os últimos partidos do Celta están a ser un pouquiño pobres Sin duda. como para pedir victorias. De todos modos, quero dicir, acabamos non da mellor forma, quero dicir, non é a forma perfecta, pero tampouco é mala, porque sacamos bastantes puntos, o sea, creo, e acabamos nunha posición arriba, entonces en xeral o 2025 é espectacular. A final, o sea, o final de 2025 pode ser chamalle regulero, pero malo para min non. E desde logo que porque teñas algunha mala imaxe en algúns partidos, pois non ten que ver. Contra o Albacete, pois creo que para min Claudio, tanto en Albacete como en Oviedo se equivoca un pouquiño, creo que precisamente é o que levo acusando tempo de decir o Celta ten que ser moito máis protagonista de ter o balón nos pés. Creo que ten ferramentas que non está a utilizar, non sei se é porque non ten outras, non sei se é porque tal, por exemplo, Damián ou xente con bo pé, Hugo Álvarez, que bueno, que sí que sabemos que viña aí que anduvo un pouco tocado e tuvo lesións. Tamén sabemos que Brian non estaba ao 100% neste partido, que tamén houve unha lesión aí de por medio, ainda que fose pequena, pero quero dicir, creo que o Celta debería haber saído un pouco a ser máis protagonista, a ter máis o balón en posesión e non atacar o mellor tan rápido ou intentar atacar rápido os espacios, porque foi moi impreciso e precisamente iso lle deu moitos valores a tanto a Oviedo como Albacete para crecerse, para ter balón e para xerar ocasións que ao final no Celta pois, se podían perxudicar moito. Bueno, non creo que haxa moita máis volta que darlle. Realmente non me enfadou, estou un pouco contigo, non me enfadou en exceso ou entristeceu a eliminación do Celta a Copa do Rei. Creo que todos sabíamos que iba a ser moi difícil. Sí, podes pasar ou non, pero xa é un equipo de segunda división de zona Non, media alta. ves a aliñación do Celta e creo que non se toma pitorreo nin moito menos. Pero sí que é certo que estos partidos que tes un pouco que ir gañando por oficio e demais, bueno, a Copa tamén che demostra que non te podes confiar contra prácticamente ningún equipo, que bueno, que é un formato que mentras uns empezan, tú xa levas 3 partidos ás espaldas, ao final, pois bueno, nunha competición na que tamén te castiga o tema de xogar sempre fora da casa. Empezas además a acumular prórrogas, a acumular penaltis, a acumular historias. Sí. Todo, bueno, pois creo que non é Que sei, outra, eu creo que para o partido contra o Oviedo precisamente nos pasou factura o haber acumulado algo de cansancio en certo xogador. Non, incluso quen sabe se ao mellor a lesión de Borja ou cosas así que ao mellor, pois... Especialmente o tema Borja, non? Eu creo que xa cando estás tendo teu mellor xogador que xoga 45 minutos e non o podes deixar na prórroga, bueno, pois falache un pouco de que o tema físico, neste aspecto creo que podemos entrar no tema físico, ou amplitude de plantilla para que o tema físico non lle afecte tanto os titulares e gañes con oficio este tipo de eliminatorias. A min iso non me vale como excusa. E vouche dicir o porqué. Porque creo que se tiveramos un filial que estuvera mal ou que non valesen, pero creo que no filial hai xogadores máis que aptos xa para dar un paso arriba. E non digo ir habitualmente ser titulares ou calquer cousa, pero sí para certos partidos como de Copa ou como outros, que dar un paso arriba e que señan protagonistas, ou incluso Jones Abdelawi, ou incluso Willow Swedberg, ou chavales novos que deberían tomar un pouco, dar un pouquiño, aínda que señan novos, pero que creo que aí que poden resultar digamos que eu tamén creo que, por exemplo, Hugo Burcio, que está nun nivel excepcional, tería moito que decir e seguramente xogaría con moita fame algún partido, non? Exactamente. Como estamos vendo a Miguel Román. Óscar Marcos, claro, cando utilices exactamente Miguel Román.
hai veces que podes dicir, que Iago non está, bueno, no filial xa sei que son características diferentes e tal, pero moitas veces incluso hai xogadores como Óscar Marcos, como outra xente que poden darche rendemento e que hai que tirar deles, porque quero dicir, ao fin e ao cabo, se tú pois vas a utilizar xogadores tocados é pan pa hoxe, fame pa mañán. Eu entendo que despois alguén poida sair e dicirlle, que eres un cobarde que utilizache suplentes ou tal, pero que ao mellor, pois, se non utilizas os suplentes, despois os partidos de liga, que para min é probablemente o máis importante que temos, pois podas ir A que acusas que non... arrastrando esas lesións, arrastrando ese cansancio, arrastrando ese todo, que ao final da liga te pode perjudicar moito. Pero realmente agora non hai excusa Claudio. Porque, o sea, excusa entrenador, porque Claudio entendo que lógicamente apaga todas esas dúbidas. Pero a que se debe que non este xogando máis Ángel Arcos? Ou Óscar Marcos? Eu penso que aí atrás nunha rolda de prensa, algunhas cousas que salieron como medio... Bueno, como que salieron así medio de lado, creo que algún pauiño lle caiu. Quero dicir, creo que estuvo nun excelente estado de forma, creo que despois foi co primeiro equipo, xogou algo, e creo que pegou un baixón e que precisamente por iso igual lle querían poñer os pés na terra, non? Nestos últimos partidos a nivel de se non te esmeras, se non destacas, se non traballas, a porta do primeiro equipo pode estar cerrada. Entón eu penso, ou imagínome que van por aí os tiros, non o sei, pero bueno, que estou nesas formas. Pero por que non hai canteiráns, realmente? O sea, eu estou totalmente de acordo. O que quero decir é que, por exemplo, Hugo Burcios, e que, por exemplo, por poñer un exemplo, ou algún xogador así, ou Óscar Marcos, ou incluso Hugo podría haber subido. Podría haber subido perfectamente máis partidos ou iso. Bueno, non sei. Seguiremos avanzando na tempada. Creo que houbo momentos de realmente darlle minutos importantes, precisamente co tema da Copa do Rei a xogadores do filial que están facendo, bueno, só hai que ver a primeira ref, o grupo que hai na primeira ref e onde está o Celta nesa primeira ref. Creo que é suficiente como para valorar que hai xogadores que ademais despois chega Miguel Román, que pode ser o último en chegar, ou chega Manu Fernández en escalas diferentes, e creo que non son xogadores que se lles quede moi lonxe a primeira división. Pouco a pouco, cos seus erros, lóxicamente, con mellores partidos e peores, con algunhas deficiencias, pero creo que non deberíamos estar pasando fame de canteiráns, ni moito menos como para darlle non sei cuántos minutos a Ilais Moriba en Albacete, que é algo que, por un exemplo estúpido, creo que o Celta pode prescindir dese tipo de historias. Oviedo. Oíche, bueno, cero que decir quero dicir, isto é unha opinión sobre partidos en concreto, sobre algunhas cousas do final, porque estamos opinando do que sabemos e da información que temos de tal. Hai moitas cousas que obviamente non vamos a saber nunca. Máximo respeto por Giraldez, porque para min, o sea, se eu tivese que escoller a día de hoxe con todo o que sei con todo un entrenador, o sea, elegiría hoxe sempre, desde o primeiro día que vin a Claudio Giraldo, o sea, cero cousas que decirlle, porque é un entrenador que admiro, que é excepcional e que creo que é o que digo, e repetirei aí a María, márcate un Ferguson, coño. Manuel Agraso que nos puña. Para el año hay 3 o 4 que perfectamente valdrían para el primer equipo. Para mí destacaría Burcio, Óscar Marcos, Angelito y Hugo González. Cuidado, Hugo González. Bueno, non sei, Hugo González non sei se é algo máis maior tamén, cada cousa, ou polo menos a cara tena de máis maior. Oviedo, Mario Seijas, que primeira parte frouxa, segunda parte frouxa. Moi frouxa. A segunda parte creo que un pouquiño mellor, Sí, hombre, sí, pero para min un pouquiño mellor, precisamente porque tivemos máis un pouco máis o balón. E penso que ese tipo de, a ver, penso que ás veces este tema de que sempre a xente fala, é que coa posesión non se marca gol solo coa posesión ou iso. Pero é que hai dúas cousas fundamentales para min co tema da posesión. Unha, que non che atacan, polo tanto xa estás defendendo con balón. E dous, que é moi frustrante para xogadores, sobre todo para xogadores de outro equipo que mellor son atacantes ou tal. Hai moitos xogadores que se frustran, que se crean ansiedade,
moitas cousas, entonces o ter o balón e que eles non poidan ter o balón todo o tempo, sobre todo se é un equipo como o Oviedo, que sí que lle gusta o bo trato de balón, ou polo menos ao largo da liga o demostrou, a pesar de que os resultados a mellor algúns non lle saíron. Para min é fundamental en moitas ocasións a certos equipos terlle moita posesión precisamente por iso, para que se desesperen e acaben caendo os errores constantes un tras outro, porque cando empeza a desesperación, a ansiedade e todo iso, non, a cabeza non está igual. Para min, por exemplo, contra o Oviedo, sabendo que cambiaban de entrenador, sabendo que tal, o haber sometido ao Oviedo para que houvese sido fundamental. Que conste que non creo que se fixese un partido horrible, No, pero non se fixo un bo partido. Non se fixo un bo pero partido. Pero penso que é un equipo con dúbidas, lóxicamente. O Oviedo pode ter calidad en algún xogador concreto, pero eso estoupa deportiva e extradeportivamente, e aí sí que tes que dar un pouco máis. Mira, botei en falta, é que é fácil decilo, non? Vaya reflexión, botei en falta a Iago, e creo que é unha das cousas positivas que podemos sacar dese partido. Eu quédome con un pouquiño de Brian, que sigue sendo moi No, Brian ben, pouquiño, sigue sendo para min moi bueno, pero para pouquiño min para o que eu bastante espero ben. de Brian, con bastante de Iago e con moito de Karl Starfelt. Para de contar, non? Claro, Non sei se espectacular. Javier Rodríguez me dá algo de esperanza polo pouco que vimos. Bueno, Miguel Román creo que é un xogador que ten que pasar cuanto antes a ser o terceiro mediocampista en discordia do Real Club Celta. Non sei por detrás de quen. Eu tería o claro para min, para Claudio non o teño tanto. E a partir de aí, Mario, pois bueno, non sei se esa aliñación, xa digo, tendo en conta que vimos de xogar unha prórroga, o que ven sendo plantexamento, encaixate a ti. A min, eu xa o digo, o que máis me sorprendeu nada máis empezar foi, é algo que ven sendo habitual tamén, Miguel Román, Fran Beltrán. A ver, a min o plantexamento en sí é que tampouco, como foi unha primeira parte tan rara no que o Oviedo tamén nos quitou bastante o balón e que foi tan disputada que non a entendín. Non entendín. A segunda parte, cando xa fixo bastantes axustes, porque tuvo que facer aí uns cantos axustes a nivel presión, a nivel todo, aí sí que vin o Celta un pouco máis recoñecible e vin un Celta un pouco máis serio, non? A hora de, incluso pensei realmente e dixen, bueno, con que nos entre un gol o Oviedo vais a esperar e entran 4 ou 5, porque a verdade é que a Oviedo non llovía demasiado. Pero bueno, hai que decir que nos últimos partidos tamén parecía que o Oviedo non había sido un equipo tan malo, etcétera, etcétera, e bueno, non sei, era como non sabía que esperarme. Eu entendo as palabras de Claudio Príncipe do partido, que non sabía que esperar, pero para min igual está aí o erro de estar sempre esperando a ver o que fai o rival, ou sempre estar condicionado polo rival para plantexar moito ou demasiado o teu partido. Quer decir, obviamente, claro que tens que ter en consideración, tens que saber como atacan, tens que saber como neutralizar, pero nun equipo, quer decir, creo que hai equipos que o que tes que facer é precisamente plantexar tú con valentía de decir, vou non someter desta maneira. Pero Mario, porque aquí hai un tema, facer mellor. aquí hai un tema que eu creo que eso é o que Claudio desexaría, e creo que é o que vimos a tempada pasada. Eu non sei que crees que lle falta a Claudio para volver a ser o equipo que propón. No, a ver, é que eu creo que Claudio ahora mismo o que creo firmemente, básicamente porque así o expresa normalmente Claudio, é que non lle gusta ser previsible. Entonces hai moitos partidos que o que lle gusta é facer unha presión grande e todo iso, pero atacar moi rápido os espacios. E incluso a veces utilizar un bloque baixo, que normalmente non o fai, normalmente fai bloque medio ou bloque alto. Pero que o fai, quer dizer, non sei se é polos tipos de xogadores que temos, polas ferramentas, que obviamente sí que ten que ser, claro, porque ele utiliza o que ten e por se xogará dun modo ou outro, claro. Pero quer decir, eu creo que sí que ten ferramentas para ter un pouco máis o balón nos pés, para non ser tan incisivo e desesperante, porque quer decir, penso que lles está trasladando unha idea a uns rapaces tan novos que ás veces a ejecución falla por tema de ansiedade ou por tema de inquietude. Sí, Mario, pero eu refírome a que, Entonces, que sexa
Jon Adelawi o que sea dianteiro centro no Celta nun momento en concreto débese a que non hai outro tipo de dianteiro ou a que o que ten que xogar o Celta é a mandarlle balóns a Jon Adelawi? No, sinceramente creo que é por plan de partido, porque él necesita, a ver, Claudio que ten de bon, o que ten de bon para min é que sabe utilizar cada ferramenta que ten. Normalmente sabe utilizar moi ben. Entonces, si él necesita atacar as espaldas do rival ou sabe que entre central e lateral o lateral sube moito ou non garda ben a espalda, pois Claudio utiliza xogadores moi incisivos, en plan, hai moitas veces que, ou a maioría de veces, por eso estuvo utilizando tamén moito a Pablo Durán. Primeiro, porque coa presión que fai, casi utiliza a presión para tapar a dous, porque é un animal, Pablo Durán. A presión que ejerce vale casi para presionar a dous defensores, o sea, dous atacantes, bueno, chamalle que dous rivais, perdón. Claro, despois é moi rápido, entonces quero dicir, dalle tanto traballo que eu, por eso entendo que moitas veces poña a maioría de veces está poñendo a Pablo Durán de titular e todo iso. Ou entendo cando mete a Javi Rueda e cando mete a Mingueza, porque Mingueza vaise para dentro normalmente e Javi Rueda sempre por banda incisivo. O sea, eu entendo todas esas cousas que quere facer, de buscar a espalda e todo iso. O que pasa é que creo que sí, moitas veces é porque polo tipo de xogador que é. Quer dizer, Jones é probablemente o xogador máis rápido da plantilla, entonces se o mete a él e busca iso, é por iso, pero seguramente outro dos xogadores máis rápidos que temos e que fai unha presión de tal, eu digo que se non estuvera Jones, seguramente titular ou máis minutos hubiese xogado. Entonces, simplemente polas características desos xogadores. Se estuvera Borja, seguramente cambiaría ou miraría de atacar de outra maneira ou, quer dicir, dependendo, non atacaría xusto a espalda dos centrais. Ou deixaría a Borja no banco, que é raro, pero si algunha vez o fai. Pero máis que nada é o que che digo. Eu penso que é por tema de perfil de xogadores, pero por iso tamén, cando intenta facer ese tipo de partidos onde ten que ter o balón nos pés, non prioriza nunca o propoñer, tío, o sea, o ter o balón ou ter xogadores máis técnicos non o prioriza e prioriza sempre xogadores que sepan presionar ou que físicamente e tácticamente cumplan máis co objetivo de asfixiar ao rival para poder recuperar o balón antes. Que pasa? Para mí o problema do Celta está en canto recupera o balón, non cando non o ten. Eu penso que o Celta en defensa salta á vista por números e por demais que está moito mellor que outros anos. Eso é maravilloso. Pero que con balón, pois sí que ás veces temos máis dudas ou vemos partidos moito máis feos. E por aí é por donde eu tamén pois quero un pouco, bueno, a ver, se estamos aquí para falar do que se pode mellorar, pois eso é ao que me refiro, non? Estou que cando vendo temos o balón, cando recuperamos, cóstanos. Estou vendo, Mario, os números do Celta a estas alturas da película do ano pasado. 24 puntos, 7 victorias, 3 empates, 8 derrotas, 27 goles a favor, 28 en contra. Agora mesmo o Celta ten a mitad de goles en contra por aí, non? Antes estaba 11º, agora está séptimo. É certo que cun partido menos polas circunstancias e demais, pero ponlle que ten un punto menos cun partido menos. Son 5 victorias e 4 derrotas, ademais dos 8 empates, que creo que son os grandes protagonistas deste inicio de liga, en lugar dos 3 do ano pasado. E en lugar de 27 goles a favor e 28 en contra, son 20 a favor, 19 en contra. O balance é máis ou menos similar, os puntos están aí, pero creo que no tema goleador hai un pouco menos de producción e de recibir. Bueno, creo que se entende porque arriba estamos máis frouxos e tamén porque hai un porteiro. Hai que decir tamén que o ano pasado, non sei se te acordas, pero habíamos empezado cunha efectividade exagerada. O sea, que decir, a efectividade que estaba a ter o Celta era un equipo... E metían todos, ademais. Fora do común. Estaba cousa repartida, recordo. Pero bueno, creo que entra a cousa por aí. E creo tamén que, lóxicamente, o tema do porteiro pois fai bastante.
Cuando temos que saludar, bueno. Desde Sarria, directo, chega o señor Antón Antón García Fernández. Boas noites. Non sei. Boas noites, Pablo, Mario, boas noites tamén para toda a audiencia. Tiña uns minutiños, digo, bueno, vou pasar para hablar un chisco con vos e a lo menos pois felicitarvos as festas, non? Que, Aí está. bueno, tendo en conta que o Celta chega nunha boa posición na táboa, han ser festas, agardo, un pouco tranquilas, mornas, tamén, pois agardo que un pouco de descanso por un plantel que eu penso Aí está. que precisa descanso tanto o plantel como tamén o propio Claudio, penso. E como a nós. O sea que... Bueno, nós tamén, sí, pero bueno, eu penso que mesmo máis Mesmo máis, co bueno, plantel, eu non veño sei. dunhas vacacións, igual falar de descanso é como que lle toca a lotería a Mancio Ortega, ¿no? Bueno, pues vaya. Oye, tocou vos algo. Antón non xogaría a lotería, entendo, claro. Mario, tú xogaches algo? No, eu non xoguei, e sei que ademais os demais compañeros do Barceleste que si xogan non lles tocou nada. Nada, macho, non hai Eu, maneira. verdade, ainda non, nin mirei se me tocou algo. Teño 4 cousas contadas, o sea, nada. Tomo sempre así, sabes? En plan, se me dá unha pedriña aí para tomar algo, para cenar, pois ben, e se non... Pero tú imagínate, Pero un non tomo cachopo. así con... imagínate que a esta hora da noite eres 400.000 euros máis rico. Si o sabías, ibas a estar aquí polo carallo, ahora mismo sentado. Pero bueno, hai que Pois non quedarse o con sei, eso. pois non o sei, O mira tú mellor- como eu conto, O mellor sí que estaba, o mellor sí, para Pois celebrar non un o sei, pouco, non? Claro. O Igual igual- estaba aquí, o que pasa estaría... Igual estaba desnudo. O igual xa é distinto. Igual xa o sabe. Pero claro, estas cousas como se levan con tanta discreción, pois vende aquí a pirula, preséntase o directo formal para non levantar sospeitas. En Coruña tocou algo forte, o sea que ollo piollo. Sí, tocou así. Tocou hasta en Ourense, no sitio onde comprei eu, 2 quintos premios, e a min tocoume un grandísimo 0 premio. Bueno, pues nada, pues outra vez. Non sei para que carallo Pero compro. afortunado no amor, Pablo. Afortunado no amor, hombre. Sí, Iso sí. sí, é na... Eu nin eso, o sea que mira. Bueno, o gordo non se sabe onde está. Cualquera día... O gordo está aquí sentado. Bueno, por sorte a min só me des a faciana, se vou un pouco máis para baixo, pois o gordo está aquí en Tennessee. Cuidado. Estou ben mantido, Podes dicir, Pablo, que non teño dúda. Oye, a dónde que ibas, Antón? Despois, porque nós estuvemos elucubrando por aquí dicindo que nos mentías, que vivías, No. vivías en Sarria en lugar de en Estados Unidos, e que... Incluso falábamos de teoría que eras inteligencia artificial. Ese, Xorxe Paz deslizou que eras unha IA. A ver, inteligencia non sei, artificial tampouco. O sea, Bueno, eu son un o que tío son e xa auténtico. está, pero non. A ver, non, estamos aquí xa, evidentemente, preto do Nadal, entón viñan familiares de Pittsburgh, en Pensilvania, e había que ir recollelos o aeroporto. E despois, pois, ahora que son as 11:27. 11:27? Sí. Bueno, pois aquí son como 4:30 máis ou menos, pois ás 6 temos unha festa dunha amiga que mercou unha casa, entón pois aquí é moi típico isto, que cando a xente merca unha casa, pois fan o que chaman un housewarming party, que é como unha especie de festa, básicamente para que lles fagas regalos, agasallos de que mercaron unha casa, ¿no? Para quentar a casa, un housewarming. Entón, sí, bueno, señor, pois imos pasar por aló bueno, pues teño un chisquiño aquí para estar convosco. Bueno, xa que hoxe Antón ten directo e Project X por a noite. Isto é non como empeza, sino como acaba. Está de moda o de comprar casas agora por aí, Hugo? No, de feito, o mercado está bastante mal. Tendo en conta como está a economía, pois non é o mellor momento para vender ou mercar unha casa, pero bueno, neste caso así foi, e por iso estamos, ¿no? Pero bueno... Oye, comenta por aquí Alex Celta. A ver que teño aquí. Aquí en España, si te compras una casa, sí que es para hacer una fiesta hoy día. Hombre,
Home, eu o día que Pois compre sí, unha casa espero que veña Antón, a miña housewarming party, porque non será home, pa pois menos. seguro que sí, dúbida que estarei. Non será pa menos, desde logo. Bueno, Antón, que estábamos aquí un pouco facendo terapia grupal despois de casi quedarnos dormidos o sábado a cousa entre as 2 e as 4 da tarde, que tamén é unha hora certamente perigosa. Non sei por aí o madrugón en Estados Unidos se viches o partido, que tal te sentou? Pois sí, estaba a escoitarvos de feito no coche, camiño de volta a casa, bueno, pois sí, entendo a terapia de grupo porque realmente foi un partido aburridísimo, non? A min pareceme un mal partido dos dous equipos, pero sobre todo do Celta, non? Tendo en conta que pois o Celta é un equipo que ten, eu penso, moita máis calidade, que está nunha mellor situación, alo menos na táboa e mesmo por xogo. Sin duda. Bueno, para min foi unha oportunidade perdida de sacar 3 puntiños que realmente afianzasen o Celta aí nesa zona preto de Europa, non? Pero claro, despois ves o partido daste conta de que o xogo foi moi deficitario, non? A min non me gustou nada o Celta neste partido. Vexo o plantel moi cansado, falto de ideas, non pois moitos xogadores están nun nivel bastante baixo para o que se agarda deles, non? Eu simplemente despois da eliminación da Copa, que foi realmente dolorosa, despois deste partido en Oviedo, do que eu agardaba moitísimo máis, penso que non houbo goles, pero tampouco houbo moito fútbol, pois dame a sensación, eu afianzome na miña idea de que o Celta no verán non fixo os deberes para facer un equipo realmente competitivo para 3 competicións. Penso que dabondo está a facer Claudio co que ten, porque hai esta idea de que a canteira vai arranxar todos os problemas do Celta, non? E a canteira penso que é un proxecto de futuro, pero non precisamente un proxecto de presente para unha tempada de tres competicións, non? Entón, bueno, eles saberán por que fixeron o mercado de verán que fixeron, haberá explicacións ou non, pero como afeccionado, como seareiro do Celta, eu non estou contento co xogo do equipo. Sí estou contento cos resultados en Liga, penso que na Europa League pois o Celta a clasificar para a seguinte rolda, pero en xeral dame a sensación de que podemos dicir que o Celta pode ser un proxecto en certo modo de futuro, baseado na canteira, pero non de presente, exactamente. Será un proxecto de futuro tamén, xa remato con isto, se aqueles xogadores que despuntan pois non marchan rapidamente como está a ocorrer en bastantes situacións. Entón, contento co resultado en Liga? Sí. Contento co xogo? En xeral non. Non quero dicir que en todos os partidos o Celta sexa un desastre, nem moito menos, pero hai moitos partidos pois bastante aburridos Sí, é certo. dos que te pode dicir pouco positivo. Sí, é certo. É certo que tú ves a clasificación e o Celta realmente está moi ben, sétimo clasificado, a unha posición do que marcaría Europa agora mesmo sin máis elucubracións, que seguramente sexa algunha máis para baixo, o que faga o corte. Pero claro, os que nos sentamos aquí todas as semanas a falar do que fai o Celta no verde, máis alá do resultado, que votamos aquí 2 horas e non un tuit de 140 caracteres, pois faise a veces complicado. Faise complicado porque, bueno, non sei moi ben que rescatar do Oviedo. Falábamos antes, Mario, de 4 cousas contadas, e vai parando, un 0-0, moi 0-0. Si é certo que non é un partido sin absolutamente nada, como recordo algún empate a 0 no campo de Leganés, por exemplo, pero creo que hai que pedirlle un pouco máis ao Celta. Creo que a partir deste 2026 deberíamos empezar a exixirlle un pouco máis ao Celta, exixirlle ser moitas veces outro Celta. Son xa 2 competicións, entramos na salsa da Europa League, pero xa non está a Copa do Rei. Veremos que pasa no mercado de inverno. Bueno, eu non sei se lle pode pedir. Eu, desde logo, espero bastante máis deste Celta. Non sei, Antón, con que positivo te quedas, porque ao final é un punto. Víctor Herbés aquí en Twitch nos falaba incluso de puntazo, xa que sumar antes de terminar o ano é importante.
Bueno, non me parece un mal punto, desde logo, pero creo que o Celta debería ter bastante máis. Para min puntazo non é un punto que está ben, porque non se perdeu. Tampouco é que o Oviedo fixese moitísimo para gañar o partido. Eu penso que o 0-0 é un resultado pois máis ou menos xusto, non? Entón, bueno, puntazo eu non diría iso. Evidentemente, ir sumando pois sempre está ben, pero tendo en conta como está o Oviedo, tendo en conta a situación dun Celta fora da casa que estaba a gañar moitos partidos, mesmo de forma brillante fronte ao Madrid, pois chegas a ese partido en Oviedo e para min foi unha decepción realmente ver o xogo do equipo. A final, pois, o punto é un punto que suma, que sempre está ben, non? Ir rañando puntiños e tal e cual, pero agardaba moitísimo máis dese partido. Insisto que vexo o equipo moi canso, penso que este descanso vai vir ben para o equipo e tamén para o adestrador. Bueno, a min o que me preocupou, por exemplo, do Celta nestas últimas semanas, máis ca o que ocorreu na Europa League e así, pois foi o feito de que este ano non se pode dicir que o Celta competise na Copa, non? Non quero dicir que tirase a Copa ao lixo, non? Pero o que si digo é que se vemos os 3 partidos que xogou o Celta, pois non se pode dicir que competise moito. Despois hai xente que di, bueno, que neses partidos xóganse teñen moito que perder e moi pouco que gañar. Bueno, o que hai que gañar é pasar de rolda, non? Penso que non se poden... Eu non vexo desculpas pro que ocorreu na Copa, non? No, porque ademais Antón direi que gañabas en Albacete e se non me equivoco estabas en octavos de Copa. Home, eu creo que Claro. querer... Que podemos criticar a Copa, que eu a critico totalmente. Penso que o sistema é desastroso, está preparado para os de sempre. Totalmente. Pero sabendo como é o sistema, o Celta podería estar en oitavos sen ter xogado con primeira. E penso que a imaxe que se deu na Copa, pois, bueno, é para, a lo menos, reflexionar, non? Sobre o que ocorreu. Sin duda. Bueno, Mario, volvendo un pouco ao Oviedo, falábasme antes de Brian Zaragoza en clave positiva. Eu creo que sigue medrando. Quero facer un inciso, quero facer un pequeno inciso con cousas de antes de que se me olvide. Tamén temos que pensar que é un pouco a veces o comido polo servido. O sea, sacas puntos contra o Bilbao, que é probablemente un equipo que che poida gañar, ou que saques un punto contra o Bilbao, sacas unha vitoria ao Madrid no Bernabéu, vale, que ao mellor sacas outros puntos. Pero con isto, Levante, Osasuna e tal, quero non te voltar vayas tamén, solo Madrid. decir, claro, xa, pero bueno, quero dicir que un pouco é iso que digo, do comido polo servido. A mí o que máis me fastidia ou máis me preocupa, pois precisamente esa imaxe de xogo que o mellor non estamos a Celta e que ás veces sí que che xenera dúbidas, non? Entón É que Mario pensa, Español e Oviedo foron dous partidos realmente infumables. Bueno, a ver, o Español era de esperar porque Manolo sabe o que xoga e xoga Aí están, o Getafe de sempre, pero están aí arriba, aparte fixeron un gran plantel e están aí arriba. Entón, pois bueno, é dicir, eu do Español esperábamos, aparte que esos equipos pues, sempre nos dan especialmente mal, atacar os espacios en bloque baixo, dánosenos moi mal, e non temos xogadores que rompan esas liñas, e bueno. Xa iba a dicir outra cousa, cal era... O sea, como o comido polo servido, pois falta de servido. Sí. No, comido polo servido o tema de, claro, de ganas un, outro, o sea, claro, perdes ou empatas, pois está aí. E o outro que quería dicir, coño, que carallo era, xa non me acordo. Ah, bueno, claro, sí, perdón. Que tamén co tema de planificación deportiva, eu penso que se está sendo un pouco injusto con Garcés, para min. Primeiro, porque deixaron un pitoste montado para vender xogadores, para sacalos de aquí, con fichas altísimas, con todo, que tela marinera. E non é nada doado sacar e colocar ese tipo de xogadores e todo iso. E para min, bastante ben o está a facer. As fichaxes que fixo están rendindo. O sea, en plan, de momento están as cousas aí e tal. Brian Zaragoza podía rendir máis agora que trouxeron correcto, pero bueno, xa empeza a aportar cousas. É un perfil de xogador que, obviamente, debería de ser moitísimo máis determinante, pero tú se o miras a principio de temporada, xente, pois eu día no Twitter,
que xente como fichando a Brian Zaragoza e a Jude Glad, en teoría tendo incluso con Borja Iglesias e Iago Aspas, e lle sumas aí, tes unha das mellores dianteiras da Liga de calle. O sea, eso A 20 de sobre o papel. setembro, desde logo, Sobre ou o de papel, agosto. sobre o papel. Despois, que non che rindan ou que non tal, pois claro, sempre pode haber factores e todo iso. Pero tamén hai que ter en conta, por exemplo, que atragántaseche un Cervi que se queda por aí, atragántaseche un Aidú que tamén se che queda por aí, e atragántaseche ao mellor pois un Mijailo Ristic que tamén queda por aí, que bueno, que por lo menos Ristic o tempo que xogou ainda o fixo ben. O que pasa é que volvemos á mesma, é un xogador que non interesa ter por o tema das lesións. Pero sempre que é o que digo, que ao mellor solo un par de xogadores houbesenlle dado altura ao Celta do que tivo, Pois que sin cheguen dúda. agora. Entonces eu espero de verdade, digo de corazón, eu espero que por fin este ano ou quitao o mellor un como moito ou por aí que non se haya sacado tal, pero vais a vender a Luca de la Torre, vais a vender a xente que non se quería, vais teóricamente Unai xa tamén vai ir fora, non sei que. Eidú tamén vai Eidú sona de que incluso xa Eidú agora incluso que pode sair en xaneiro. Entonces, claro, eu penso que agora xa por fin este ano nos libraremos e podremos ter pues, mellores fichaxes, mellores cousas e un plantel máis amplio para co que Claudio poida facer pues, un pouquiño mellor as cousas tamén. Quer dizer, que penso que tamén un problema que tivemos é o exigirlle a inmediatez non pode tela, porque é casi imposible sacar tantos xogadores así de pero bueno. Por iso eu falo ben de Claudio nese sentido. Penso que está a facer un moi bo traballo co que ten. Entón, bueno, sí, claro. se a vindeira tempada pois ten cousas mellores, pois haberá que ver se realmente iso vai evolucionando nese mesmo sentido, non? E ademais eu penso que é moi importante estar ben na Liga, e agora que só quedan 2 competicións, pois haberá que poñer o resto, non, nestas 2 competicións e salvarse o máis rapidamente posible e chegar o máis lonxe posible en Europa, non? Entón, está a facer malas cousas Claudio como balance do ano 2025? Non, en absoluto, eu penso que non. Pero bueno, sí que o xogo do Celta desta tempada, dende o meu punto de vista, está a ser menos brillante co da tempada pasada. Podemos, por suposto, debatir e analizar por qué, pero a min iso é algo que levo dicindo prácticamente dende o comezo da tempada. Agardo que cambie, por suposto, non? O mellor, pois, a partir de xaneiro, como é certo que os equipos de Claudio pois carburan máis a partir da segunda metade da tempada, pois o mellor as cousas melloran, non? Pero ata agora, esta tempada en particular, pois tamén a sensación de que o xogo pois está un pouco máis por debaixo do que a lo menos eu agardaba, non? Pero bueno, os puntos están aí, e eso é moi importante tamén porque a final é importante quedar na primeira división o máis rápido posible. Iso que realmente para min é o obxectivo número 1. Exactamente. E ollo que creo que antes de nada, si realmente o Celta a estas alturas está como está, acaba o ano e o Celta volve a clasificar a Europa, creo que 2 anos seguidos de Europa, home, non son un maestro financiero, pero creo que cambian un pouco un proxecto tal como pode ter montado tamén que vai cambiar a perspectiva da xente que vai dicir temos que estar sempre en Europa. Bueno, claro, non, é un erro, eso para mí é un erro total. A ver, que lle quero contestar aquí a Manuel Agraso e me dice, Mario, acabas de decir el delantero actual del Celta con Brian es de las mejores da Liga. No acabo de decir. Acabo de decir que a principio do verán, sobre o papel ti fichas a Jude Glad, que ven de marcar, que se lle caían os goles en Bélgica, o tío estaba marcando goles a tope, que marcou goles en Europa, que os estivo facendo espectacular. Fichas a Brian Zaragoza, que teóricamente é un tío de selección española, un tío encarador, un tío regateador, un tío moi bon pola banda esquerda, e que con Borja e con Iago, que xa os tiñamos, e todo iso, pois que a priori, sobre o papel, cando empezas a Liga, é pois teóricamente unha das mellores dianteiras da Liga, era así, o sea, non hai que o diga eu, como traballo de Garcés. Moita xente comentaba tal, despois que agora o rendemento non é o esperado, pois que lle vas a facer, macho? O sea, que non. Pero Mario, ti amentas aí a Brian Zaragoza e a Ferran Jutgla, non? Por que pensas que non están a dar o que se agarda? Hai algunha explicación que ti vexas ou é simplemente que pois ainda non están o suficientemente rodados ou
Que O está a de, o de, pasar con o, estes dous? o de Brian, o sea, creo que o dos dous é un parte psicolóxico bastante. O de Jude Glad son dúas formas diferentes de enfocalo, pero eu creo que vai moito por aí. Porque Brian Zaragoza esperaba ser a estrella a seguir e nada, que sei, sabes? Non, penso que nada máis chega a Brian, claro, tense que adaptar a un sistema, porque o sistema de Claudio consiste sobre todo en o primeiro é sagrado en facer ben a presión. Sobre todo a presión na saída do rival é fundamental, o sea, o ABC de Claudio é sobre todo na saída de balón, a presión. Entón, claro, ten que saber a que xogador ten que ir a presionar en que momento, porque claro, hai moitas veces que se defende de 4, de 5, de tal. Entón, esas cousas que ten que aprender, pues, Claudio, supoño que lle diría en plan, non te preocupes, irá aprendendo mil historias, pero Brian esperaba xa xogar desde o inicio e xogar desde o principio e non estar así como estivo entre xogo non xogo ou vame poñendo pouco e todo iso. Entón, pois eu penso que vai por aí un pouco hasta que Brian se dá conta do que ten que facer e sobre todo tamén ataque moitas veces de onde pode crear daño sin adaptándose ao sistema de Claudio tamén das moitas cousas que fai Claudio e o equipo. Entonces, ata que ele entendía, eu penso que Brian eu diría que a final de tempada vai a ser moito máis determinante do que agora, vai estar moito máis seguro, vai rendir máis, estou segurísimo. Brian seguro. Jude Glad non o sei. Jude Glad eu penso que sí, eu penso que Jude Glad é o típico de dianteiro de encanto, vai empeza a enchufar goles e vaya con regularidade, aínda que non seña marque de cada X partido, se vaya pillando un pouco de sí que estou aportando e sí que estou facendo e tal, porque penso que o tema de psicolóxico dos dianteiros é moitas veces que se non hai gol non aportan, aínda que non sexa verdade, porque ele aporta moito e presiona moi ben. Claro, Aínda que claro. outro día en Oviedo, moitas veces ata nin o vin presionar en moitos momentos que me molestou, pero bueno, non lle vou decir porque o resto de tempada saca mo sombreiro con ele, un tío Claro, super sí, sí. traballador e por un partido non lle Eu, vou eu estou de apoiar acordo nada. con iso, Mario. Penso tamén que é bastante psicolóxico e mesmo algún ría de min en Twitter outro día porque eu dicía que eu confiaba ainda en Jude Glad porque Eu tamén, eu penso que é un tamén. xogador voluntarioso que Sí, sí, quere sí. facer as cousas ben, non? Pero non lle saen, ese é o problema, non? Non están a sair as cousas e eu penso que vale, no partido do Oviedo non é un bo exemplo, pero en xeral non penso que sexa por falta de traballo ou por deixarse ir necesariamente, non? É un xogador que eu penso que quere facer as cousas ben e que ás veces hai partidos nos que aportan cousas que non se ven con tanta Sí. facilidade, non? Pero o que é certo é que Jude Glad para min é un xogador que pois non lle están a sair as cousas e iso é un problema que entra no psicolóxico. E no caso de Brian, pois algo semellante, non? Tamén che digo, o sea, que en plan que non é excusa o de Brian, así, para min, o mismo que Non, pero non estou Judgla. a xustificalo, Sí, pero simplemente a analizar no, o que no, pasa, non? está claro, non é que o xustifique, pero me refírome, no, facendo unha reflexión así e iso digo, non é xustificable para min, Brian, o sea, tú cobras un pastizal, eres un xogador hiper mega determinante, terías que haber posto xa as pilas desde o principio, ser un xogador determinante desde o principio, e terías que ser a estrellas do principio, o sea, está, probablemente se non é non sei se é o segundo que máis cobra, o primeiro que máis cobra do equipo, non sei canto é a ficha realmente, pero ten que ser unha auténtica barbaridade, seguro. E o tema é que a día de hoxe, a min se me dan a escoller, pois igual non sei si me dicen podes anular a cesión, pensaríamos bastante, o rollo de anulas a cesión e vai por outro tío cedido que a mellor sí que queira ter minutos para ir a mundial ou para calquer cousa. Hai xente moi motivada que quere vir a facer un bo traballo. Sí, unha boa reflexión, a verdad. Entón, bueno, porque decir, eu plantexaríame moito, o que pasa é que tamén plantexomo porque estou seguro de que agora que vai pillando mellor as cousas Brian e que se lle empezaron a ver mellores partidos e todo iso, eu creo que vai ir de menos a máis e confío, ou quero confiar en que creo que Brian vai acabar moi ben o ano. Eu penso que tamén. Bueno, Pero con todo... a temporada, perdón. Eso é. Sí, a temporada. Pero con todo isto, creo que son dous casos distintos. Creo que son dous niveles distintos. Creo que hai que ter unha exigencia diferente cos dous. Sí, Pero totalmente. creo que caso Brian, o sea, o caso Ferran Jutgla dá para un melón importante. Os dous, pero Ferran estamos en decembro, non xogador Sí, xa pero feito, parecía que viña a dar aí un paso intermedio despois de moi boas tempadas en Bélxica, xogando tamén Europa. Creo que
debería ir ben o sistema de Claudio, polo menos cando chega, a min dá má sensación que un sistema bueno, pues dinámico, pode caer ambas bandas, vímolo incluso onde polo menos non nos daban referencias no Brujas, que é pola parte dereita en varios partidos. Creo que ten esas cousas, pero con todo iso quedaseme moi curto a hora de finalizar. Bueno, Creo que é moi básico he decirlo. de decir que eu creo que Jude Glass con xente máis tipo Aspas, con que fose máis asociativo, porque date conta que Iago este ano é cando menos está xogando. Un tío que te arrastre a xente para dentro, que che sepa dar un último pase, que eu penso que con outro tipo de xogadores tamén pero hoxe non pode ser ninguna creo que limitación sistema xogar con Borja Iglesias. A ver, xa, É pero que falta a ese ver, perfil, Mario, ese é o problema tamén, non? Claro, refírome un pouco a que precisamente se tuveran, por eso tamén Claudio acusa moitas veces a guindo do pastel e todo iso, que creo que sí que igual esa falta de gol ou falta de iso en moitos aspectos o xogador que ao mellor tiñamos no perfil de Fer López o ano pasado, ao final de tempada sobre todo, ou xente así. Pero non falemos da guinda do pastel, non vendemos a burra da guinda do pastel. Fai falta a tarde enteira, joder. Fai falta un tío pagarlle un pastizal e que empeza a meter goles. Como a guinda do pastel é a Rafinha no seu día. Non é por meter goles, para min precisamente non, a ver, eu vou ser sincero aquí no iso. A veces pensamos que a falta de gol ou cando non hai goles de tal, o mellor é porque o dianteiro é malo ou está mal. E cando eu creo que ás veces non é iso, porque dices tú, ás veces o que falta é crear máis ocasións para que ese dianteiro teña as ocasións, porque non é o mesmo que remate un extremo, un lateral, un central ou un dianteiro. Cando o outro día lle pega Javi Rueda, que sí, que igual Javi Rueda non o fixo ben e non a meteu, pero tú pos nun entrenamiento a rematar a Javi Rueda e a Ferran Jutgla, e de 10 balós Jutgla igual che mete 8 e Javi Rueda che mete 6, que está bastante ben, pero xa estamos falando dos balós de diferencia. Entonces, quero dicir, cando remata Jutgla, cando lle mata Borja, cando mata algún xogador, é máis importante de que seguramente o balón vai ir para dentro que non. E para min, igual a Jutgla moitas veces o que lle está faltando iso. Por eso falo da guinda do pastel. E sí que creo firmemente, te dou a razón a Claudio, de que falta un xogador que dé esos últimos pases ao final, que ainda que ás veces non se teñan pases realmente de gol, pases realmente finales. Falta ese tipo de xogador que ás veces simplemente dé o pase que dá o pase de gol. Pero quen crea realmente quen crea as ocasións no Celta? Hoxe por hoxe, o sea, poderíamos pedir un centrocampista creador ou realmente vaiche aportar moito máis en ataque Minguez e Javi Rueda que traer un media punta polo que estamos xogando. O sea, teñe que pedir a Ilais que teña ese último pase ou o encargado de facer eso son os carrileros. A ver, estou me referindo a que nas posicións de arriba, de extremo esquerdo, extremo dereito, ao mellor non hai ese tipo de xogador que sí que nos falta. Non é porque Ilais ou alguén lle falta. Eu creo que Ilais, os centrocampistas sí, de vez en cando teñen que aportar esos pases para adiante, pero que de feito Sotelo ten pase para adiante. O que falta é neses 3/4 xusto do final, alguén que sí que sepa tanto facer ese último pase como ao mellor simplemente aguantar o balón e saber xogar entre líneas. Falta un pouco, eu que digo, ese perfil media punta. Iago non está, quer decir, por eso se nota cando entra Iago tanto, porque cando entra un tío con un perfil que a pesar de ter 38 e xogar casi andando moitas veces, ter esa maxia, ese balón que se meta para o final, pues é moi determinante. Entón, quer decir, Alfon, aparte de ser regateador, tamén tiña un pouco esos últimos metros de un pase bon ou de algunha cousa boa. Entonces, claro, Fer López tamén o tiña, entonces quero dicir, Fer López neste Celta, soñemos un momento. Pero mira, apunta aí al Celta Brais Méndez, pues Brais Méndez aquí sería hostia. Brais Méndez, claro, por sería suposto. Hostia. Brais Méndez na posición donde claro. No lado dereito, o sea, donde está xogando Iago, donde habitualmente xogan aí de tal. Aí Brais Méndez, vamos, é que eu estou seguro que se poñería as botas, tanto a goles como a asistencias, por poñer un exemplo. Pero eu penso que Claudio sabe o iso, porque leva pedindo ese xogador. Claro que sabe. Pero bueno, por iso digo, ¿no? Que esa sí que é unha carencia importante no equipo. Non quero dicir que se houvese ese xogador, pois o Celta gañaba a Copa ou que chegaba a final da Europa. E para min é igual. Pero sería un equipo máis compensado dende ese punto de vista, ¿no? Porque é certo que ás veces cando non está Iago no campo, este tipo de xogador non está. Ese tipo de xogador que abre espazos prácticamente que ninguén ve, ¿no? E por iso se nota tanto Iago, como dicías ti, Mario. Cando hai un partido no que Iago está ben,
ou mínimamente ben, o Celta chega máis arriba. Pero Despois pode que non marque, despois pode que falle. O problema realmente é necesitar un grandísimo Iago Aspas para xogar un pouco fútbol. E que entón a mitad dos equipos de primeira división están perdidos, entonces. Estou de acordo, pero tamén ás veces penso e digo, que máis nos falta tal? Porque dices tú, bueno, cando está Mingueza, tal, pero Mingueza hai moitas veces pois que non ten o día ou que tal, porque normalmente o que nos aporta é ofensivo, defensivamente quítanos bastante, hai que decirlo. Pero ofensivamente sí que aporta moito, entonces quero dicir, cando ten o día moi ben, pero cando non ten o día. Pero que pasa? Ás veces miras para outro carril, a min Sergio Carreira a nivel defensivo e a nivel tapar espacios e mil historias está me parecendo o mellor do equipo, é dicir, para min está facendo unha tempada fantástica. Pero claro, moitas veces telo que poñer a banda cambiada, moitas veces digo, cando non, a quen tes para ese carril? En plan, estaba xogando Hugo Álvarez, que ao final, pois este ano, entre lesións e cousas, non está xogando moito, que para min debería de ser, se non xoga alguén no carril esquerdo que non sexa Hugo Álvarez, pois que xogue Carreira, vale, pero digo, Hugo Álvarez para min teria que ser indispensable porque nos aporta moito fútbol. Estou de acordo. E se non, o tema é que para min o tema de ter a un Ristich que é o que digo, que entre que xoga, sí, pero é máis lateral, ainda que se poñas carrileiro, pero é máis para defender, non sei que, para mí moitas veces no carril esquerdo non temos un tipo pois que poidera aportar, como cando tiñemos naquela época mellor un Javi Galán, que a día de hoxe se temos un Javi Galán, apaga e vámonos, que por certo acaba o contrato tamén. Pero quen tapa? E quen tapa? Con Javi Rueda dun lado e Javi Galán do outro? Bueno, a ver, no sistema de Claudio non é o mismo, quer dicir, non é o mismo xogar de lateral puro que xogar de carrileiro. Xa, a Javi Galán, pero neste sistema, deixa Marcos Alonso correr para atrás. Tanto en ataque que en defensa, porque en defensa sempre estaría axudado. Non se lleverían tanto as carencias, estou segurísimo. Antón? Sí, estou de acordo. Realmente, a mí o que me parece é que o Celta, non sei se por necesidade ou por designio, o Celta ás veces pois pon moita responsabilidade en xogadores canteiráns que non teñen esa responsabilidade aínda, non? E iso é algo que ten que ver cunha planificación que inclúe a canteira como solución de problemas que ás veces a canteira non pode solucionar. Entonces, se o Celta ten un proxecto de futuro, a canteira ten que ser unha parte importante dese proxecto de futuro. Pero se estamos a falar desta temporada en particular, non hai un xogador que faga ese traballo do que estamos a falar nos tres cuartos. Pois entón igual tamén a culpa é nosa exigirlle a unha plantilla que ahora mesmo está en formación tamén. Porque, porque estamos moi mal acostumbrados. Bueno, o proxecto de canteira hai que darlle tempo. Claro, a ver, quer dicir, igual tamén nosotros estamos pedíndolle moito a algo, quer dicir, se queremos que sexa de canteira, tamén temos que ir coas consecuencias de que sexa de canteira. Pero a mí non me parece mal, Mario, que o proxecto sexa de canteira. De feito, penso que, dende un punto de vista anímico, de identidade, etcétera, é moi importante, e ademais, a canteira do Celta ten moitísima... Claro, pero a canteira do Celta ademais ten moitísima calidade. Estamos a falar dunha canteira importante, non? Se por min fose, no Celta só xogaban galegos e xente de canteira. E nacionalistas. Claro, se por min fose. Estilo Atlético de Bilbao. Pero sí que ahora mismo aquí é un outro. Hai que dicir, Mario, que un proxecto de futuro inclúe manter a eses xogadores. Porque non pode ser que se diga que hai un proxecto de futuro e despois os xogadores liscan por pasta. Non estou dicindo que sexa fácil, De mesmo xeito claro que ten que facer Marco Garcés non é sinxelo tal como estaban as cousas anteriormente. Pero se queremos un proxecto de canteira, hai que manter ese proxecto de canteira. Se lle escapan de algún ao Bilbao coa pila de pasta que cobra, non se vai a soltar. Tamén hai rapaces que ahora mismo están no B, que están moi ben considerados, pero que saben todo o mundo, en plan a nivel amigos tal, saben de que equipo son. E hai algúns que son do Madrid, outros que son do Barça, mil historias. Bueno, entonces o que che quero dicir é que xa sí que xogan no Celta, pero xa non son do Celta como pode ser algún outro que vai dicir, non, eu quero xogar no Celta. Sí, pero por eso digo que non digo que sexa doado, pero digo que se queremos un proxecto de canteira hai que exixir ese tipo de cousas. Non pode ser que alguén diga, bueno, este é un equipo de futuro, e a pregunta é, cando chega ese futuro? Como se prepara a eses xogadores para que chegue ese futuro, non?
Entón, penso que é importante tamén comentalo. Non hai, o que quero dicir con todo isto é que non hai unha resposta sinxela, unívoca, etc. Senón que pois, hai moitos elementos o que non hai un que, remendemento inmediato, que iso é o que está a xente bueno, demandando, que para min no, é o iso problema. tampouco. Pero para que haxa rendemento a medio longo prazo, tamén hai certas cousas que certas bases que teñen que poñerse, non? Eu xa digo, non critico a Claudio, porque penso que Claudio está a facer un moi bo traballo co que ten. Tamén, O que vai a ter a temporada imagínate que ven, ou dentro de 3 ou 4 anos, non o sabemos, pero o que ten agora está a facer un xa, bo traballo. Pero dicir iso non está reñido con criticar que na Copa foi un desastre e con sí, dicir sí, que, sí. dende o meu punto de Nada. vista, pois a mellor grande parte do tempo o xogo pois non é Sí, o sí, sí, brillante sí. que foi no ano Neso pasado. E estou de xa está, acordo. pero xa está. Neso estou de acordo. Bueno, vamos a intentar pechar o tema Oviedo, pechamos o 2025. Eu creo que non temos moito máis que decir co que nos queda de máis por diante. Vou vos pedir xa directamente, un minuto antes das 12 da noite, isto pode ser récord absoluto, MVPs e pufos. Que vos parece? Do Oviedo ou da tempada? No, do Oviedo. Xa non chega Do o Oviedo. momento de facer as notas, tranquilidade. Do Oviedo, pois vamos a dar os MVPs a Brian Zaragoza e a Starfield. Bueno, Vale. Bueno, Antón. Starfield estou de acordo. Brian, bueno, que realmente foi un partido no que é difícil atopar MVPs, non? Bueno, eu Starfield sí teño que fixo un bo claros, traballo. Eu non os teño, realmente eu non os teño tan claros. Starfield sí, penso que fixo un bo traballo e cando estivo aí mancado no chan, estaba eu bastante preocupado, non? Teño unha aposta para 2026 incluso. Pois sí, eu vou dicir Starfield, non son que de atopar un segundo, Pablo. Ai, winda que sea, hombre. Home, sí, pero tampouco, porque tampouco foi un partido como para destacar a Iago, non? Non sei, eu digo Starfield se podo dicir só un e xa está, porque sí, Starfield e os celtistas que estiveron na bancada, Moi porque para aguantar ese partido tan aburrido, Correcto. pois non sei. Además había facer frío, Oye, por aquí dinos Tino Neira, Starfield e inclúe a Miguel Román. Ben, Bueno, Non fixo mal partido. ben, sí, non fixo mal partido. Sí. Podría ser un deles, sí. gústame. Eu vou decir Carl Starfield en primeirísimo lugar e en segundo lugar William Swedberg. E quero que este home pois teña influencia no Celta de 2026. É o que lle pido a Papá Noel e os Reis Magos. Un William Swedberg que empece a entrar na súa madurez futbolística e sobre todo que gañe regularidade. Creo que xogar no Bernabéu e meter un doblete está moi ben, pero non é o Bernabéu todos os partidos. Creo que é o que lle falta despois que o corpo e as lesións lle acompañen. Pero bueno, para que colla carrerilla empece con bo pé o 2026, William Swedberg, que a esta hora da noite saludámoslo porque nos está a ver, doulle o MVP xunto a Starfield e lle pido que por favor se poña as pilas para un 2026 no cual ten que ser unha figura importante no Celta. Bueno, hai que recordar que Willy ten moi que pouquiños teña, anos. déixate de rollos. Paciencia, pero quere dicir que obviamente xa parece que empeza a dar máis brotes verdes a cousa. Ben. Que sería de William si entre o cabezón argentino e por aí en plan, lle deran un aniño máis de experiencias, cousas mellor feitas? Bueno, pois descubrirémolo este ano 2026. O que non vimos no 25. É que ese ano xa foi como en blanco, o sea... Bueno, claro, pois entón, ao 2031, erro moi grande. igual William Swedberg a rompe no West Ham. Vale, pois para aquelas que o fagan... Sí, na segunda división, no Championship. Sí, tamén, María Santísima. Define moi ben a la Celta a este muchacho e di Williot es el jugador máis raro que vi en mi vida. Pareceme ben, porque a mí me desespera, pero en outro momento me levanta do asiento non, porque en Balaídos estou de pé, pero
Eu Entende penso ser que Fran. o de Willy tamén ven un pouco desa expresión corporal, non? El que é como moi Páselle a Mingueza. apachorrado, un rapaz tranquilo, un rapaz tal, que despois corre, presiona e fai, pero despois como cando ao mellor vai andando de maneira diferente, tal, é como tan tranquilo que ás veces é como que a xente quere que esteña intenso todo o tempo. Como que transmite ese pachorrismo demasiado, para min o traballo de Willy moitas veces é injusto o que se lle valora, porque quero decir que creo que fai máis cousas do que nós pensamos. Creo que, bueno, creo que de verdad que Willy a vai romper nalgún momento, pero que vamos, eu estou seguro de que sí, o sea, ten un talento descomunal e que vai sacar todo, vamos. Para min, como os goleadores típicos, é un xogador de momentos, non? Non é un xogador que estea completamente intensamente os 90 minutos do partido, pero sí que ten momentos moi aproveitables, non? E bueno, pues como todo goleador que se precie xeralmente. Pufos. Bueno, eu sinalo a dous, aunque, bueno, podería haber máis, pero eu vou dicir Jutla, non me gustou absolutamente nada neste partido. Tamén, xa sabedes que eu son moi de Beltrán, pero penso que Beltrán fixo un partido pois tamén moi escuro, así que, bueno, pois eu poño eses dous, Beltrán e Jutla. É que eran os que iba a dicir eu tamén. Fastídame un pouco, tal cual. Fastídame un pouco porque, primeiro, o Jude Law é o tema de que me dá pena porque realmente sí que leva desde a principio de tempada traballando moitísimo e dame especialmente pena porque el de verdad que pon todo para que lle saien as cousas. Estou seguro de que aquela parada que lle fixo como se chama o Gazzaniga. argentino portero este? Gazzaniga, que se esa parada por poñer un exemplo, houvese cambiado moito seguramente Non o sei. no devenir da súa tempada, etcétera, pero bueno, mira, ao final son as cousas como son. Non o E sei. Fran tamén me dá un pouco de pena porque é verdad, eu acórdome cando fichamos que pensei que viña aquí, pois non sei, Demetrio Albertini ou alguén destos, dicías tú, como corre, como rouba, como toca, como tal. E parece que he vido a menos quero decir, creo que Fran non está nin moito menos o primeiro, que non está moi falto de confianza, porque, quero dicir, eu acórdame de Beltrán ao principio, porque outro día non sei por que me deu por mirar algunhas cousas de Fran e decía, pero Fran non era, por exemplo, lle están co tema de que fai sempre pases de seguridade, pasas para atrás ou pases de seguridade, Polo que que sea. non se xoga. Bueno, a ver, a verdade é que ahora mismo non iso, pero me refiro, pero era moito máis atrevido cando era esos primeiros partidos que xogaba co Celta, esa primeira tempada que para min foi moi boa, incluso segunda tempada, tal, e vías un Fran Beltrán descomunal do que está sendo ahora. Parece que está falta de confianza, que está falta, sobre todo, de Moita ilusión, ansia. cousas así. E a verdade é que me dá pena porque é un xogador que leva moitísimos partidos no Celta, que é querido aquí, e que é un rapaz que sempre, oye, se deixou a piel no campo. Non sei, pero é un pouco triste que acabe así todo, porque Pois sí parece que que vai. non sei, o ten pinta de que non vai a No. un pouco triste que acabe esa cousa cando é un xogador que realmente aquí, pois bueno. Si, eu vexo o remate preto, realmente. Sin duda. De todos os xeitos, penso que é un pouco injusto cando se lle critica iso dos pases de seguridade, porque hai moitos partidos nos que prácticamente todos os balóns pasan por él, en case todas as xogadas, non? Entón, pois, nalgúnas xogadas dá pases máis verticais e noutras xogadas non tanto, dependendo un pouco da situación, pero Pases bueno. verticais últimamente máis ben poucos. No, Home, sí, últimamente non, xa verticales digo sí, que a últimamente rabo. está Xa bastante baixo. leva xa esta e a temporada pasada incluso casi podes decir que tamén. En plan, pero por eso digo que en plan que me extrae que outro día fun a mirar, bueno, non vin partidos enteros, pero si fraccións de partidos e cousas. O tema de que decía, joder, pero é que non é o mismo xogador, nin de lonxe. Quer decir, E un tío a xa nivel maduro, defensivo eso joder. sempre foi quer decir, a nivel defensivo sempre foi un tío guerrillero que nada que decir. Sempre foi un tío que se entregou iso. Pero sí que non sei se é esa falta de confianza, non sei, pero non. Non sei, bueno, eu, como hai outras veces que lle o din seguramente injustamente, hoxe non lle vou dar o pufo a Fran Beltrán en honor a Antón García Fernández, tamén. Que está a camiño do aeroporto de Santiago de Compostela, que dentro de pouco ten que recoller o seu Lavacolla. o seu compañeiro a Lavacolla. Eu, con moita dor de corazón,
voulle dar o primeiro pufo a Ferran Jutglà. Desde o primeiro día pídolle bastante máis. E creo que co paso dos meses aínda máis. E en segundo lugar, repito con dolor do meu corazón, creo que Manu Fernández acusa moito as limitacións que ten. Non me gustou. A Claudio, lóxicamente, lle convence, polo menos a primeira hora de partido, porque o xogador, o central dereito titular, hoxe por hoxe do Celta. Creo que Javi Rodríguez está volvendo a ser algo parecido que o que víamos del. Creo que Joel Lago, bueno, pues igual habería que pedir un chisquiño máis, aunque igual noutra liña da defensa. Carlos Domínguez, non sei que pasa con Carlos Domínguez, pero a realidade é que hoxe a defensa, non sei se incluso se revisamos a liga, a defensa máis común é Marcos Alonso, Carles Starfelt, Manu Fernández. Bueno, pois creo que Manu Fernández non estuvo a altura, así que xa digo, desgraciadamente voume quedar con esos xogadores. Cando entre aquí un muñeco vermello a golpe de 12:08 da noite, atención, con jersey navideño. Isto é impresionante, macho. Isto é unha cousa bárbara, que dá gusto, tío, dá gusto. Buenas noites. Pablo, chega Alex para substituirme a min, porque xa me están aquí a dicir dende a xefatura, como dirían outros, que teño que teño que ir liscando porque senón imos chegar tarde, pero bueno, Alex, que non me vou porque chegues ti, que bueno, que non ten nada que ver con iso. A min pareceu. Hai que decir no. Hai que decir que Alex nunca defraude, pero fijadesvos como ven xa, co jersey do Celta, o sea que non hai cousa. É que eu non o vexo, porque só vexo vermello aí. Pois estás perdendo a Radu cun pixama do Celta navideño, macho. No, jersey navideño é pijama. Jersey. Bueno, pero é quentiño. Para dormir valía ben. E eu, con a camiseta do Manchester. Bueno, xa vale despois no diferido. Bueno, Antón, antes de darlle caña a Alex, que xa sabes que ten máis lingua que sabe Dios, non se me ocorre. Os andaluces pa isto son moi bons. De repente dixe, pa un carro de aceite de Jaén. E dices, pero quen se ocurre, tío, estas comparacións? Bueno, en fin, Antón, que vaya ben a viaxe, que vayas con cuidado. No, que a ver, que do aeroporto xa voltei. Agora imos a unha festa na casa desta amiga que vende mercar unha casa. Vale, bueno, pues nada, pues entón pasou ben, joder, que te vamos desexar que fagas unha warming house. Bueno, algunha cervexiña haberá por aí que haberá que tomar. Desgraciadamente, Estrella Galicia non, pero que cerveza se bebe por aí, entón? Hai moitas cervexas diferentes e moi boas por aquí. Corona si hai, non? Corona si, Corona hai moitas. Pero a min gustame ver unha cervexa ou dúas, pero que teñan un pouco máis de graduación, non? Así como un pouco máis fortes, non? Pero claro, se é verán e hai 38 grados, pois unha Corona ben fresquiña tamén ben, non? Pero xa me gustaría ter pois unha Estrella Galiza, unha 1906, algunha cousa así, non? Que ás veces podes atopar nas cidades máis grandes, pero aquí en Tennessee non é sinxelo. Pero bueno, moitas grazas, Mario, Pablo, Alex, sempre un placer poder estar convosco e, bueno, no 2026 seguiremos por aquí e nada, felices festas para os tres, para toda a audiencia, que dean o like como agasallo de Nadal, que se fagan socios da Canle e todas esas cousas, e que o Celta descanse neste Nadal, tanto ao plantel como Claudio, e que volten coas pilas recargadas no 2026 nesta segunda parte da tempada, xa con dúas competicións e a dar todo o máximo de todo o posible. Así que nada, moitas grazas, vémonos o ano que ven. Pois por aí andaremos. Non sei se nos veremos ainda antes, pero ostras, espera que xa somos 4 outra vez. Antón, que boas festas. Claro, que Antón non está vendo, pero acaba de entrar unha quinta integrante ahora mismo no directo. Claro. Que entra tamén para Alison, aí está. Aí está, sí señor. Bueno, Antón, que pasou ben.
Pues nada, boas festas para todos, en especial para Alison. Ahí está, sí Felices señor. festas, Antón. Ata o ano Felices que ven, ata festas. a Felices outra ocasión. festas. Merry Christmas. A la Celta. Adiós, adiós, adiós. Chao. adiós. Bueno, pues aquí estamos outra vez. Ahora sí que podemos saludar. É que claro, esperamos. Claro. Ahora entendo, ahora doume cuenta. Claro, Alison mañá non ten colegio, claro. Claro. Sí, señor. Pois que sorte. Non me deixen en chegar a casa. Que sorte. Está Pablo, vas a ir ao podcast. Tese que enseñar para cando non estes ti e tal, que entre ela e opina ela, mentre Claro, non hai claro, problema. tanta cena e tanta historia. Pues cualquera día enchufa aí, baixa un pouco Ainda acá. non ten móvil. Bueno, pois deixas o teu na casa, home, que Desde a tablet ou que seña, deixese tú aí algo. non se pode estar tan pegado Es ao que eu teléfono. son antitecnoloxía para os nenos. As Eso pantallas fas ben. apuntan as neuronas. Bueno, pero isto ahora mesmo xa entra prácticamente nunha relación laboral. O sea, estás dándolle un futuro a túa filla entrando aquí. O sea, Para isto igual pudes facer unha excepción. aí está, aí está. Bueno, boas noites aos dous. Que tal? Alison un pouco menos navideña, pero aí estamos. Non tes un desos tú tamén, Alison? Un jersey navideño. Un jersey como o de teu pai, non tes ningún aí. Non, Habrá que pedir aos reyes ou algo. Cuidado, reis. pero no sí. Ah, bueno. Pero cuidado, a min dame medo porque mira, eu se fora Papá Noel, que todo lo ve, eu vexo esa familia e teño absolutamente claro que tenda teño que arrasar en Navidad para facer regalos. Eu non sei a señora Marián si conta cos ingresos de Papá Noel e dos Reis Magos, pero parece a min que igual a tenda do Celta pode arrasar por aí, polo menos polo historial. Pode ser que en Xaneiro suba o límite salarial. Aí está, sí de señor. repente. Entre Aidú e tal, danos para traer a Brai Méndez. Temos sorte. Bueno, que xa, por sorte, para todos acabamos de falar do Oviedo, querido Alex. Eu quero che pedir... Bueno, non, vamos a facer todos xuntos, antes de nada, un pequeno repaso do que foi este 2025, que chega ao seu fin, xa o sabedes. O Celta xa non volverá a xogar hasta o ano que ven, non sei se por sorte ou por desgracia, pero como ben decía Antón, eu creo que lle vai servir ao Celta isto para descansar e para encarar a tempada de outra maneira. Espero que axude tamén, xa digo, o tema de xogar unha competición menos, pero bueno, a partir de aí vámonos por amigos a recordar final do ano 2024. O Celta, se non me equivoco, viñalle de gañar a Real Sociedade con aquel doblete de Pablo Durán. 24 puntos en 18 partidos, 7 victorias, 3 empates, 8 derrotas. Si vos retraen un pouco a aquela época, xa digo, poñedevos no doblete de Pablo Durán, que estaríamos por aquí falando de cinto tonterías seguramente. Pensábades que hoxe podíamos estar falando neste podcast con todo o que temos falado neste ano? Que pensaríades se vos dixera o Mario ou o Alison do futuro? Oye, mira, estamos en decembro, acabamos de empatar co Oviedo, estamos fora da Copa despois de que nos elimina o Albacete, pero tranquilidade, porque non te vas creer o panorama que temos montado neste 2025. Clasificámonos a Europa, festa rachada, vendimos un Canteirán por 20 e pico kilos, aparece Brian Zaragoza e Ferran Jutglà, sigue Claudio. Bueno, como valorados en retrospectiva unha nota xeral ao que foi este 2025 se nos pomos por aquel entonces cuando recién estaba empezando? Un 9,5. Ondo. Eu imaginaba todo salvo a cena do domingo pasado e a posterior eliminación do Albacete. Imaginabas todo? Pero Sabía que ibas a decir algo Hombre, desa cena. Sabía que ibas a decir algo. eu que dixen en Xaneiro do ano pasado, hai que tirar de meroteca ou non? Porque se Sí, quere adiante sí. un pouco. Logo pasamos en Santander pola mínima, facemos o ridículo contra o Bilbao en Balaidos, contra o Alavés en Mendizorroza, o Madrid, o robo histórico da Copa do Rei
Bueno, No, repasaremos. verdade, Tranquilidade, tranquilidade. temos... Estamos en xaneiro ainda. En decembro de Vale, 2024 pero incluso. eu nesa mala época eu dixen imos loitar por Europa hasta as derradeiras jornadas. O sea, eu non son oportunista, eu imaginaba todo, xa te digo, o do Albacete eu non contaba. Tampouco vou a ir de listo. O que pasa que se Mira, me vino ano pasado que aos xogadores lleva a dar por facer unha cea 2 días antes, pois probablemente en Xaneiro dicen nos vai eliminar o Albacete porque somos tan parvos de facer a cena antes e non despois. Como lle dou a cena ao pobre Alex. sí, home, bueno, a ver, el ahora que é adestrador esas cousas empeza vamos, A tocarlle... a levar a rajatabla. Eu con respecto, claro, estás te poñendo no doblete Pablo Durán contra Real Sociedad, Exactamente. aquel partido. Bien. Eu acórdome ese partido, especialmente, porque na Peña... Acordaste do prepartido que se liou en redes Sí. sociais pola alineación? Sí, precisamente por iso que eu defendín esa alineación a morte. Vamos a ver. E o tema que me acordo que houbera un comentario que despois lle din moita caña, bueno, é colega, o sea, non houbo fallo, pero reférome que na Peña Celtista de Vilalba onde son eu, debaixo da alineación, el comentou: non se pode salir a jugar Celta B. E acórdome que sabes, que un plan discutiño e dixeñe, porque además dixe, sí, se os rapaces foron que nos deixaron en primeira división, porque foron eles cando veu Claudio que nos levantaron isto, os rapaces tamén son capaces de levarnos a permanencia a Europa ou onde seña, que decir, a quedar arriba na clasificación ou a ganar ou a tal e tal. E discutimos bastante, bueno, discutimos entre comillas, pero bueno, houve os que sí, os que non, os que opinaban igual. E cando acabou o partido, acórdome perfectamente de comentarlle en plan, carallo, como xoga o Celta B. Que eso gustoume moito restregarlle un pouco na cara. É un tweet para ir, claro, desde xaneiro hasta hoxe, xornada tras xornada. Non se pode xogar co Celta B, decir, hola, ou porlle un emoji dun saludo ou algo. Bueno, foi no WhatsApp, foi no grupo de WhatsApp, pero bueno, é o mesmo. O que me refiro é que sí que confiei bastante no Celta e confiaba, eu sempre dixen que íamos a quedar por 10º e 8º na Liga, foi a miña predicción desde o ano pasado e tal, que ao final entramos en Europa League, todo genial. Sinceramente, a todo o que pasou, aos resultados, incluso as fichaxes, non me esperaba apuntar quizáis tan arriba. Falaremos. Porque, quer decir, a min pareceme que Ferran Juglá non está a dar a mellor versión, pero que eu firmaría, ou calquera houvese firmado esa fichaxe, ou a de Brian, que quer decir, a priori, pues, era un xogador que viña para ser determinante, era un xogador que quer decir, que está ben. Despois, che pode sair mal, pues, como saíron cousas ben e cousas mal de outros xogadores, fichas a Javi Galán e sale un gran lateral, fichas a Mijailo Ristic, pues, sale o que sale, eu que sei. Hai fichajes bueno, que salen ben. Aí podías saber un pouco máis, eu creo, non? Bueno, sí, pero refírome que, bueno, que a veces apostas e sale che ben e outras veces apostas che mal. Pero bueno, non nos adiantemos. Apostar por Brian Zaragoza, non vexo nada descabellado, que é algo sobre máis ou menos seguro. Exactamente. É ambicioso. Creo que para min superou as expectativas de todo o que pensaba. Se me dicen daquela, non é que non mo creese, pero diría, carallo. En plan, que eu pensaba que non íamos a chegar tan arriba, sí. Alison, ponlle unha nota este 2025. Que nota lle pos? Pablo quiere ir a dormir pronto. Unha nota de 1 ao 10. Que nota lle pos ao Celta? Bueno, Sí, 2025, donde o partido en Santander que ganamos 2-3 hasta... Desde enero hasta diciembre. Sabe Dios onde estábamos en enero, eu xa ni me acordaba. 9. Un 9? Sí. Creo que menos de un 9 sería ser moi injusto co Celta, verdad?
Eu estou de acordo Totalmente. estou de acordo con Alisson. Eu creo que ten que ir por aí a cousa, sobre todo non sobreactuar a este tramo final no cual o Celta nos pode estar entrando un pouco menos polo ollo, pero que claro, estamos mirando aquí a alineación do Celta B, esa que decía Mario Seijas, con Javi Rodríguez, aquel Javi Rodríguez, con Fran Beltrán, con aquel Sergio Carreira, con aquel Alfon, con aquel Pablo Durán, con aquel Borja Iglesias incluso. Bueno, hoxe velo e gracias a Dios pois parece un 11 casi de gala, quitando o tema de Alfon, que xa se sabe que non que non está. Podemos Que falar. pasa, Pablo? A ver, que queres mandarlle aí a Alex? Podemos- Se lle queres mandar unha puntilla, non me quentes a Alex que hoxe está tranquiliño. Podemos Deixa falar. aí tranquilo. Home, falaremos de Alfon un pouco despois, non? Forma parte do 2025 do Celta. Logo sí. que quero decir, Pablo é a segunda persoa que oigo con ese comentario. Como que o Celta no tramo final, o sea, creo que céganos un pouco o partido de Albacete Oviedo, que fai unha semana E o Español. gañamos ao Bilbao e gañamos ao Bernabéu, o sea, Sí, sí, é certo, Es que- ten es que- razón, ten razón. eu leí no grupo de WhatsApp tamén ese comentario, es que últimamente non ganamos a nadie, e eu, joder, No, non menos ganamos a mal, nadie, para- non. Sí, sí. Non é tanto por Pero ganar, bueno, sino o de- por o de- como ganar. O de non ganar eu penso que ven un pouco polo tema da mellor non dar tan boa imaxe, non? A mellor que non sacas resultados, a mellor non deche boa imaxe, a xente como que ten ese tal, aínda que despois é o que dices, o sea, en plan, para min non é que para min en Bilbao ganouse, o sea, en plan contra o Bilbao ganouse, e non é só o que se ganara, para min deuse unha gran imaxe, o sea, para min. Pero bueno, Bueno, sí que no outros partidos, por bueno, a cousa Sí, non no. foi tan ben, igual Exactamente. pola imaxe, máis queda ese mal sabor, pois por iso me imagino. avancemos no tempo, señores. pero no Bernabéu Ah, non podes xogar mellor do que o fixemos. O sea, no Bernabéu non podes sair con 25 tiros a porta e 1,80. Avancemos no tempo, Sí, está pero claro, non está tanto. Non avancemos tanto no tempo. Podemos avanzar ao mesmo sitio, se queredes. Bueno, Eh, que nos ve leve Pablo. por aí. Señores e señorita, eu creo que falamos dun partido importante a hora de analizar a competitividade do Celta. Témolo por aquí. Contra vento e marea chegamos a prórroga no Santiago Bernabéu, 2-2 por aquel entonces, eran as 11:28 da noite dun partido que acabou ás tantas. Gol de Bamba, e se non me equivoco marca Marcos Alonso, e despois na prórroga xa foi outro cantar. Creo que aquela imaxe de señor Thibaut Courtois barrenando a William Schwedberg pasará tamén a historia dos Madrid-Celta, que despois a vida devolveu a Williot un pouco desa lambida. E creo que é un dos grandes partidos do Celta no 2025. A verdad, polo escenario, quizáis agora parece un pouco máis fácil porque vimos de ganar 0-2 ali, pero creo que si quitamos ese partido, tapamos un ollo e non vemos ese partido e vemos os anteriores 10 partidos no Bernabéu, pois claro, aquela eliminatoria, oye, recordoume un pouco precisamente a eliminar o Madrid, como fixemos tamén na Copa do Rei con Eduardo Berizzo, que eso creo que era esa outra dimensión de Celta, inda que ahora mismo as contas podan dar igual ou parecido, eu como aquel Celta non, de momento ainda non volvín ver. Que recordo vos trae? A mí moito orgullo. Este partido creo que foi de verdade... Orgullo. A min, quero dicir, estaría super orgulloso do Celta, obviamente, polo xogo, por todo. A min o sentimento de rabia, o sea, o sentimento é de enfado, de rabia por é que eu quero dicir, igual Perdiche é na porque teño prórroga. máis. Pero quero dicir, igual é porque o teño máis reciente, pero eu non acordo realmente, o sea, non me dou conta dun atraco tan grande ao Celta, o sea, non o recordo, o sea, quero dicir, obviamente ao Celta saco o sombreiro e vi que pesa a todos os xogadores porque ese partido é imposible xogarlle mellor ao Real Madrid e todo iso, pero quero dicir, é que, o sea, acordo acabar o partido e ir buscao quente pa casa, pero porque me parece Só non, fíjate, quero dicir, que foi moi exagerado, o sea, en plan, o penalti a Pero Suez, xa contas con elo, Uf. joder. Como? Xa contas con elo, quero dicir, forma parte do partido. Sí que contas, pero non contas con decisións tan sumamente grandes. O sea, non contas con que cho faigan como a cara ríndose de ti. Entonces, por eso eu quizáis a miña sensación ese partido foi dar auténtica rabia, de impotencia. Si cabe, pillarlle máis odio e querer que desaparezan Madrid e Barça de outra vez para sempre. O sea, así de claro. Alex,
E compañeiro? Eu teño a miña filla al lado e quero manter as formas, así que Así que fale ela. Alisson, ti acordaste dese partido? limítame a decir que non nos viría tan mal Bamba este ano. Hostia. Melón. Recordo o Bamba do Bernabéu e digo eu, pois igual este ano... Sí, claro, pero acórdate vais a- dos outros 100 Bambas. Sí. Ah, claro, que corte de Bamba de Bernabéu, non? Vale. Está Claro. ben, aló, deixa aí que seguro que en Estados Unidos está correndo uns perritos calientes moi ricos e todo. Deixa aí ali tranquilo. En Chicago. A opinión do partido do Bernabéu. Non teño máis que decir. Alison, que recordo tes tú daquela desgracia de partido completamente atracados polo árbitro e con triste final? Sí, por eso. Penaltis que me quitaron. Billy Edland. Que opinas do partido? Que opinas do Madrid? Ben competimos, pero faltaba moita defensa. Hostia, pau a defensa, cuidado. Estou vendo na foto a Franco Cervi, que é algo que tamén había borrego da miña cabeza. Cousas ver. Sí, apás, ese partido creo que xogara bastante ben, se mal non recordo. Ou, bueno, polo menos pelear É que fai moito. decente, estuvera ben. Eu non sei como Alison se acorda, eu xa non me acordo daquelas, tío, de verdade. Teño unha memoria para estas cousas. Mezclo partidos. Pero árbitro, que pensas? Vos sabes que eu o Madrid, co Coruña e co Barça son permisivos. Podes decir o que Nada, non lle fagas caso, Alison, que despois xa me estou vendo o Pero día incluso 8 de tacos. enero sí, déixate de rollo. Día 8 de enero, redacción de lingua galega. Que fixen nas miñas vacacións? Tirar un canal de YouTube por insultos, malas palabras, difamacións. Xa me sigo. Pero deixase decir a tacos a Alisson con respecto a Madrid e Barça iso, ou non? algún que outro. Alisson aproveita. Págame o fondo. Aproveita, Eso non Alisson, que é o teu momento. Eso non é a máis perigosa. Tupac, así le das corda ya. Alisson mantén máis as formas, ha salido máis a nai. Dalle unha nota ao árbitro aquel día, Alison, para ser un pouco máis correctos. É malo árbitro. 0 patatero. 0 patatero, nin 0, 0 patatero. Bueno, creo que pouco máis hai que decir daquel día. A ver, eu recordo con cariño aquel partido. Si é certo que me tocou con o tema do... Con cariño. Que sí, eu digoche en serio que non foi un partido hiper frustrante. Igual se o ver ali en directo cámbiame o recordo, pero joder, eu digo, viñe aquí a perder, roubarme na cara. Pois vaya noticia, quero decir. Estou xogando no Bernabéu. Tamén pode ser... A parte boa es que quedaron expostos diante do mundo entero, porque non foi só noticia aquí en España. Bueno, pues esa pode ser a parte un pouco, pero que vai trocar? Deixate, así que non hai, si donde non hai, non se pode. O atraco máis parecido a iso que eu recordo de partidos que haya visto eu, o do Barcelona en Stamford Bridge, que foi para min moi parecido. E que cambiou logo? O Barcelona seguiu cando non o Barcelona e o Madrid, así que bueno. Pero polo menos a xente... Bueno, incluso o Atlético, incluso o Atlético Madrid, de frente igual di, pois non mola tanto ser do Madrid. Eu agardo que polo menos algún pensase iso. Eu agardo tamén que non que se desfixeran do Madrid, sino que o Celta ese día ganase algún aficionado. Creo. Non sei. Bueno, seguimos avanzando nas diapositivas do PowerPoint. Non é un PowerPoint, pero podría serlo perfectamente. Repito, o último partido do Celta en 2024 márchase ao paronciño con 24 puntos. Bueno, pasa o Bernabéu, pasan 1000 historias e pasan un total de 4 partidos nos cuales o Celta pasa de 24 a 25 puntos. 3 derrotas e un empate
E empeza a estar a 4 puntos a permanencia. Bueno, a 4 puntos non, a 2 puntos a permanencia, a 4 puntos o descenso, que marcaban aquel entonces o Deportivo Alavés. Vou repasar exactamente os partidos, pero sí que recordo, non sei se podemos falar dunha mini crise. Espérate que acabo de montar aquí unha traca. De Xaneiro, dis. De Xaneiro, aquel fatídico Xaneiro. Sí. Estou vendo aquí Empatamos en Mendizorroza 1-1. Rayo Vallecano 2-1, palmamos en casa contra o Athletic, un gol de penalti de Iago Aspas, se non me equivoco, meter a Vivian aquel día. 1-1 en Mendizorroza, 2-1 en Mestalla, e o que ven despois xa é historia. Pero vámonos quedar ali. Creo que é un momento, un caldo de cultivo para que toda a ilusión empece a temblar, volvemos a acordar da permanencia, de que somos o Celta, de que tal e cual, pero chega, amigas e amigos, o que para min é, xa o digo, un dos partidos do 2025. Celta 3, Betis 2. Faládeme cousas deste día. Cabe decir que nesa época de crisis, acórdome perfectamente que tanto Alex como eu seguimos dicindo que íbamos a acabar arriba. E acórdome perfectamente que estábamos aí co rollo tal, e había moita xente, pero sí que nos filamos bastante coa xente do chat, coa xente de tal, e hubo... Eso pódese tirar de hemeroteca, que están aí os Bueno, libros Mario, e todo, pódese mirar. si tiramos da túa hemeroteca, eu creo que non seríamos demasiado ambiciosos. É o San Benito que te colguei eu toda a tempada pasada. Acabou. Pero eso foi porque quixeche facer unha pelota e darme bola aí de tal. Tío, que quixeche foi que me aumentache aí para facer contar as películas, porque tú, os viewers son os que os viewers e os suscriptores e a Virgen María, entonces tú queres darlle chicha a isto, pero vamos, nada que ver. Eu o que pasa é que é o que digo, en plan, primeiro salvación, etcétera e tal, logo xa iremos pensando en si vamos. Alex era máis positivo que a min no aspecto de chegar a Europa. Eu era en plan, se non chegamos a Europa casi, pero andaremos cerca, penso que vamos a andar polo 10º, polo 8º, máis ou menos. Estaba así a cousa, pero nunca fui un pouco ambicioso. E máis despois dos ánimos que viñemos. Penso que é bastante quedar arriba. E máis despois desta crise, que seguín defendendo tanto eu como Alex. Bueno, Alex sempre dixo que íamos a Europa. Eso tamén se pode corroborar. Así que nada, eso, que eu acórdome que esa época tal, e depois cando llegamos ao B, reafirmarnos e confirmarnos, eu sí, probablemente dos mellores partidos do Celta do ano pasado non sei se dos mellores, pero sí dos máis máis bonitos de ver, non? Tamén. Sí, sí, recordo que fora un 0-2 na primeira metade, se non me equivoco. Un gol de Fran Beltrán, meteu Javier Rodríguez tamén. Golazo. E outro xa non me acordo que meteu o terceiro. Carreira? No. Carreira non marcou. No. Williot. Creo que foi Williot. A ver. Sí, porque me pillou abandonando Balaidos, porque tiña partido dos meus rapaces no Vao, o sea, no Vao Fragoselo, ás 4:30 ou algo así. E xusto levanteime no desconto, e cando estou a piques de cruzar a baixar as escaleras, murmullo en Balaidos, volto corriendo, e xusto doume a volta e Vilio celebrado. Exactamente. Minuto 87 mete Williot Swedberg. Sí, pues señor. Sí. Empeza metendo Anthony e Diego Llorente, e despois Fran Beltrán, Javier Rodríguez, en cousa de 2 minutos empatan o partido, e no 87 Williot Swedberg para gañar o partido. Williot Swedberg que entrara no 60, xunto con Fer López, saíra Iker Losada, que estaba titular. Bueno, cousas veredes. Eu para min Losada que fixeron partido espantoso, se non me recordo. Sí, a verdade Iker Losada meteu o gol en Girona, se non me equivoco, e o seu paso polo Celta estou seguro de que non está moi satisfeito, por desgracia, inda que eu, bueno, non vou decir a todo o pasado, eu creo que podría ter oco e evolución, especialmente evolución, quero decir. Sí, podría ser. E por acabar co que di Mario de que éramos moi optimistas co Celta, oxalá iso cambie neste ano
eu pediríalle cousas aos Reis Magos ou a Santa Claus ou a ti en clave celta, clave celtismo e demais, pero confiar de verdade. O sea, eu pode decirlo Mario e podo aportar capturas que eu non era por quedar de guai. Eu confiaba cegamente no equipo porque eu creo que o equipo gañouse que confiemos neles. Sí, sí, sí. Por como sacan todo adiante. Eu recordo que nese mes de xaneiro podo aportar, repito, comprométome a pasar a captura a perder con fechas e todo, Ajá. e que o mostre aquí. Pero eu en ese mes de xaneiro quenteime tanto por un WhatsApp que aí estaba Mario, que puxen 2000 euros encima da mesa a que estábamos loitando Europa as 3 derradeiras xornadas. O sea, non en febreiro xa cando se gañan partidos ou en decembro despois da Real Sociedade, non. En xaneiro, con esa racha de resultados despois da Copa do Rei do Madrid, eu no WhatsApp ninguén veu a aposta, pero eu dixen non sei se éramos 30 persoas ou algo así. Eu dixen o que queira, o que non, porque eran palos ao equipo, non sei se despois do Sí, gratuitamente. Eu dixen, o digo completamente en serio, facemos un bizum a unha persona deste grupo de confianza, a ver quen pon 2000 euros na mesa a que non vamos a que non loitamos por Europa. Pero tú imagínate, O sea, imagínate... Eu recordo especialmente o tema de que creo que foi a finais de xaneiro xusto, cando se vende a Dubicas, non? Cerra de mercado, véndese a Dubicas. E acórdome especialmente porque a xente puxose pero extremadamente negativa Dubiquista. porque habíamos vendido a Dubicas cando Dubicas non estaba a xogar e toda a pesca. Cando se cando se pon a xogar máis tempo incluso a Pablo Durán, que digo, joder, pero se Pablo Durán fixo mellor que Dubicas, en cal é o problema? Se agora pues, xa queda Pablo e Dubicas véndese por pasta, todo ben. Pero había xente que decía, pues a ver se non descendemos. Todo por vender a Dubicas que non xogaba, que non tiña sentido. Creo que ahora leva 70 goles na Serie A. Sí, debe levar. Sí, 75. Debe levar. Sendo suplente de Sandiao e logo suplente de Morata. Non digo máis. En fin, o de Dubicas é un caso tamén para estudiar, pero con alguén que estuvera dentro. É un bo xogador, A Sandiao é un bon xogador. Aquí por lo menos sí que... Pouco así daquela maneira, pero... Se xa malo, pero era un descarte do Betis. Pero sí. A min o que verdadeiramente me preocupa é que a pobre Alisson chegara un día a casa, veira 2000 euros en billetes encima da mesa e dixera, hostia, que nos vamos a Disneyland. E resulta que era porque o cabezón do pai quería apostar con tío de WhatsApp a que por huevos íbamos a ir a Conference League ou algo que se lle parecera. Bueno, en fin. Cousas veredes, amigos. Siguiente diapositiva. ¿A dónde nos vamos? ¿A dónde credes que nos vamos? Para min, outro partido clave. A ver, xa non recordo así... Vou vos deixar pensar. Villarreal, non. Eso foi máis adiante. Buscando memoria non dou, Non sei. Eu recordo o mes de xaneiro porque sí. Vou decir, marcoume o mes de xaneiro. É unha febreiro, nin sei. É unha victoria pouco lúcida, unha victoria de oficio, pero que empeza a cheirar a que o Celta gaña os partidos que ten que gañar. Las Palmas 0-2 con 9. No, correcto, pero podía ser. No. Podía ser ese partido, Podría haber. Sí, que ese con 9 fora a hostia. Eu celebrar hoy como se fora a final da... Non sei en que mes fora aquelo. 0-2 no, 0-1. Centro de Mingueza e cabezazo de Borja e logo expulsan a 2. A Iago e a quen era outro. Correcto, é verdad. 0-1 e expulsan... Sí. A quen votaron, aparte de Iago? Expulsan a Iago Aspas por unha puta chorrada, que non sei que... por unha protesta ou algo así. Pero expulsan a Iago por unha chorrada. Antes que Beltrán. Quen máis expulsen xa non me acordo. A Ilais Moriba, creo. Por unha entrada no bar ou algo así, creo que sí. E Iago Aspas por protestar. É verdad. É verdad. Pero onde está ese partido, Dios mío? No, claro, é que ese partido, amigos,
É 5 de outubro. Que 5 de outubro. Iago Do se ano puxo anterior. todo loco, cando expulsaron, que decía, vámonos. Sí. Nos vamos. Ilai Moriba no 54 e Iago Aspa no 56, expulsados. Bueno, pois non era ese partido, lóxicamente, era outro que igual non pasara tampouco a historia do fútbol como un dos grandísimos partidos na historia do deporte, pero é nada menos que Real Valladolid 0, Celta de Vigo 1. Gol de Marcos Alonso de penalti. Este partido vos diredes, ganar en Pucela 1-0-1, No, vale. pero- No. É o seguinte despois do Betis. Vamos repasar todos os partidos. Non é o seguinte pode despois ser. do Betis. No, No. creo que non, Non é o seguinte despois do Betis. É o seguinte que eu quero reseñar. Como dono absoluto. No, como dono absoluto deste PowerPoint Sí. dinámico. Vale. Acórdome que ganamos, que sí que fora un partido preocupante, que dixera eu, pero o Celta non pode ser que contra o Valladolid acabe ganando así desa maneira e tal. Entre aquelas pasaran un 1-1 no campo de Atlético de Madrid, gañamos 1-0 a Osasuna, Sí, creo sí. que de penalti. 2-2 na cancha do Girona, se non me equivoco este é o día do gol de Iker Losada. 2-1 en Balaídos contra o Leganés, este partido tamén, aí está, mete Rosier e Mingueza e Alfon. Recordo ese gol de Alfon, se non me equivoco, no lado de marcador. Un minuto antes do descanso. E despois sí que xa encaramos o tramo de a ver que se me perdeu 0-1 en campo do Real Valladolid. Marcos Alonso de penalti, Pucela celeste, unha marea de xente que fora ali a Valladolid ver aquel partido que era un crimen. E que pasa? Empata o Rayo Vallecano, efectivamente. Gaña o Celta, supera o Rayo Vallecano na tabla e colócase oitavo xa en postos de Conference League. Eu recordo Pucela celeste como un dos partidos de eso, de gañar de oficio e de pensar seriamente que, oye, por que non vai ser este o ano do Celta, realmente? Bueno, pois aí está, Pucela celeste. Non sei si queredes engadir algo ou seguides pensando nas palmas de 3 meses antes. Non, partido que había que gañar e gañouse, pouco máis. Mario dormiuse xa, recordando aquel Ese- partido. Tamén decir deses partidos difíciles porque o Valladolid xa estaba desahuciado. Sí, E pero aí é cando os equipos que casi. empezan a xogar sin presión e ti estás obligado a ganar. É que O sea, que recordo tes un par máis de presión ocasións do normal. Valladolid de decir, pero isto que é? O Valladolid, por aquel entonces, 16 puntos, marcaba Estaba pensando- o Alavés a permanencia con 27. Estaba pensando que Raúl Moro non xogara titular aquel partido. Sí, se non algo me así equivoco. tamén. Xogara suplente. E despois entrou e sí que intentou liala e tal. Pero fora un partido onde non xogara ni siquiera Raúl Moro, fora un Valladolid moi Sí que xogou, plano. xogou 90 minutos. Titular. Sí, exactamente. Sí. Hostia, pues pensei que no. Mamadou Sila, Entonces- recordo algunha ocasión de Mamadou Sila e de Anuar, pode ser, Pois entón xa non me acordo, xa estou confundindo partidos. ou Marcos André Igual. incluso, non me acordo. Bueno, en fin, que difícil acordarse. No, pero deste puñetero partido. acórdame de ter a sensación de, en plan, non de duda nin de tal, senón que en plan, bueno, orgullo porque creo que é algo que lle faltaba ao Celta, o de ganar porque era algo que sendo tantos rapaces novos e iso, para min fora así un pouco de por fin empezamos a ganar do oficio, ou quédame esa sensación de daquela, pero sí un pouco a preocupación de, oye, de non haber dado a mellor imaxe. Pero bueno. Sí, teño a sensación dun mal partido do Celta, non dun bo, pero sí de sacar ahora os resultados. Bueno. Seguimos. Para bingo. Betis, Pucela celeste. O seguinte día destacado para min. Debut goleador de Fer López, xa como case titular no Celta, podemos falar. Mallorca. Empeza ganando Mallorca. Mete Alfon, creo que podíamos facer un resumen tamén dos partidos de Alfon de febreiro a final de tempada, e creo que falaríamos tamén dun xogador clave para en estar Mallorca, non? En Son Moix. En Son Moix, exactamente. En Son Moix meteu Alfon a pase de Pablo Durán e despois un gran centro de Mingueza para que empuxe moi ben o señor Fer López e marca o seu primeiro gol co Celta.
Claro, o Mallorca por aquel entonces, eu recordo un Mallorca que había empezado como un tiro, a segunda volta non sei que pasou aí dentro, que a cousa empezouse a desinflar, pero claro, gañas en Mallorca e poste séptimo, xa o Rayo, xa o... Bueno, é que incluso pasaches o Mallorca ese partido. 43 puntos, 2 máis que a Real Sociedade que o oitavo, e xa o Betis inalcanzable, pero xa te pon na sétima plaza. Un Fer López, amigas e amigos. Continuamos. 3-0 Villarreal, volvería a meter Fer López. E que este partido eu recordo unha trangallada en Balaídos, pero unha trangallada de Eric Bailey, si non me equivoco, vou non confirmar. Aí está, minuto 37. Ese partido non vimos xuntos ti e eu, Pablo. Me sona a mí. Foi ese partido. Non estou seguro. Pode ser. Creo que sí. O das entrevistas, e logo pusiste Sí que eu fume rápido e despois non a sei se tal. entrevista. Coa famosa Europa League ou a famosa Conference. Sí, Buah, en pues plan, pode ser, tens razón. las peras ou las naranjas, non? Sí, o cara... Como era? A ver, un momento. Estou intentando atopar o tweet. Eu 23 penso do que ese 4 partido e si isto vimos foi xuntos. 23 de marzo, efectivamente. Ese partido non vimos xuntos que tamén vimos... Un mércores. Foi un Estivemos mércores. con Mr. Celta ali. Exactamente. Acordas? Exactamente. Buah, que sitio máis malo do campo ali arriba. Mala elección. Aí estamos. A primeira vez que nos vimos en persoa así... Alex e eu, sí. 23 de marzo, sí señor. Pois boa memoria. Bueno, claro, Mario como fallou un montón despois de tanto decir que iba a vir e acabou vindo un mércores contra o Villarreal. Bueno. Pero se eu normalmente baixaba, o que pasa é que o mellor despois non coincidía, pero eu baixei prácticamente casi todos os partidos. Bueno. Que ano Sí, pasado sí, fuche baixei Baleidos casi todos os partidos. Sí. Perdíme pouco, sí. Bueno, pois entón eu xa non me acordo O do que pasa é partido. que non quere vernos. Claro, que igual vai por aí máis a cousa, non? Ou pedía, No, o que pasa é pedía que- carné pa outra grada e cousas así. No, sí, O xa me tema é acordo que como era ese eso. partido foi un mércores e fun antes de tempo, creo que fun xa pola tarde, comín a mediodía ali, pero normalmente caro vou coa peña e chego como moito unha hora antes así de tal e todo moi rápido, ás veces hasta chega tarde, ao mellor pois xa tes menos tempo, xa pillas a entrada e xa entras para dentro. E despois ao rematar o partido para vir para a Coruña, pois xa automáticamente, según remata o partido, hai que ir para o autobús. Entonces, os días que vos puiden ver foi porque organizamos de vernos Pode ser. entonces baixei antes, pero porque senón non me daba tempo a nada. Pero vamos, acórdome incluso de decir baixo tal partido e tú, pois eu non podo ir, pois eu non sei que, non sei. Pode ser, pode ser. Xa me Falo de acordo. ti, falo de ti, Alex, eu non me acordo. Que iso de que eu non podo... No, eu dicía yo de Pablo, que sí que ten contestado non pode. Eu non me acordo contigo, xa non sei se ao final E non fora solo por H ou por B. non solo eso, sino que viña de ascender a Unión Deportiva Ourense. Impresionante. E eu estaba me acordando que aparte desa foto de Twitter, eu subira outra foto porque non éramos 3. Éramos 4. Correcto, sí. Aí estamos. Sí. Sale Alisson tamén aí na Aí foto. está, mira Alisson. Sí, señor. Toda equipada. Eu recordo de Aquí decir... va cache a foto. Eu dese día recordo decir, eu porque... Que aí Alisson xa había participado algunha vez no podcast. Sí. Pero eu recordo decir, joder, eu porque traballo nun xornal de Ourense. Pero se fora de Vigo, eu teño aquí unha rapaza que naceu hai 3 días e que me está recitando a aliñación do Celta do 2001 ou cousas así. Que eu dicía, pues, esta rapaza está completamente abducida polo pai que o ten 8 horas diarias encerrada nunha habitación estudando a aliñación do Celta de Champions. Bueno, aquela fora unha cousa espectacular. E non fora o día do cachopo, ainda fora máis adiante. Mira, Alex Celta aí está, en ese partido non foi cando salió a la luz que Alfon estaba firmado con el Sevilla. Aí está. Eso é Pode ser que saíra por algo aí, que houbera algo xa daquela. Pode ser. Eso é un bo recordo. É que pouco despois metera un gol ou algo así que non dera unha victoria e eu tuvera que tragar veneno. Sí, señor.
e retractarme e pedirlle perdón. Correcto, sí, pero acórdame ese gol que marcou Alfon importantísimo, sí. Sí, pero non foi antes diso. Foi Cando antes de marcar o transcendeu. gol, cando saiu O todo de iso. Alfon, a polémica saltou antes do partido do Mallorca. E Correcto. que é cando sae Claudio Penso que sí, Xiralde, penso que sí. na rolda de prensa e tal. Sí, é verdad, sí, é verdad. Sí, é verdad. Porque ademais en Mallorca o gol que marca Alfon Un golazo. vai a hacer un pano con Xiralde. Un Que vai golazo, darle sí. un abrazo É verdad, é na verdad. aperta. Sí, señor, é verdad. Oye, cuántas cousas vos acordades, Estou olhando por aquí. Eu do nacemento dos meus pais, do meu irmán ou os fillos, pois igual non, pero de cousas do Celta podes preguntar o que queiras. Exactamente. Igual algún aniversario por aí escápaseme, pero Amigos dos aniversarios tamén, Ale, estamos na mesma. Pero porque vaya dous, Dios mío. Oye, puña aquí al Celta que eso que se refería ao do Mallorca, que non o limos antes, e comentaba por aquí Ok. Merigé falando do vídeo aquel das peras e as naranjas. Que Hostia. porque E logo saleu o Merigé tamén. no, aí, Merigé estaba detrás das cámaras. A min costaba, xa estaba frío. Acordaste dos Celtismo Opina nos podcast del Este? Ali era un pouco máis dinámico. Agora xa está un pouco frío, dame un pouco máis de vergonza. Entón collín a un tío que me deu unha boa turra ali e tal, e cando me vai dar o móvil, vexo que lle dá o botón como para parar o vídeo, pero que o vídeo non para, sino que empeza. Claro. Entonces eu ali, a miña cabeza pensou, claro, esta señora de aquí, unha persona válida de 24 anos, ten un oficio que é darlle un botón e non lle deu. E todo o demais é historia, claro. Bueno, en fin, cousas que pasan, que dou o vídeo fantástico igualmente. Que vamos a facer? Continuamos, por favor, ao seguinte partido. Bueno, non é o seguinte partido. Eu só saltei porque, claro, o ano chega... Que está moi ben recordado. Nese vídeo tamén salía Alisson, no vídeo ese, sí, Sí. do da conference, eso, sí, verdad? Sale, sí, señor. Ao Salía completo. falando a familia completa e a todo. Exactamente. Problemas técnicos, Primeiro por aí. Bueno. Alisson e logo os demais. Sí, claro, porque eu pillei a familia inteira e dixen, buah, o sea, matados pasaron un tiro. E foi o día que o señor Alex, por esperar, apareceu unha paisana cunha caixa de Torre de Núñez e toma bocadillo gratis para a familia. E deulle ali unha caixa de bocadillo de xamón que, mamá querida, digo, bueno, mereceulle a pena espera. Alison, desde logo, seguro que meteulle ben o dente. Converteuse en tradición. Que te regale... Xa sei a donde ir para que vean bocadillos. É o raro é o partido do Celta no que non acabo merendando. Hostia, Salvo pues, sei pola noite. Esa sí. Teño aí na porta o enchufe que teño que ter Sí, sempre... pero de enchufe a que te regalen bocadillos pola cara. Sí, pero Bueno. pero non 5, igual 2 para cada un. Joder. Pues cuando sea así reparte, que eu salgo morto de fame. Vou calar a ver se me vou a quedar sin eles, pero... En fin. Esto non pasou. Ningún youtuber volverá a ser regalado con bocadillos que sobren a saída de Balaídos, porque o Tupac non ten fame ou non lle dá para comer dos bocadillos. E de aquí en adiante, amigos, pois mira, estou vendo a victoria contra o Sevilla, creo que é un partido que deberíamos tamén recordar. Victoria en campo da Real Sociedade, e despois chega ese partido do Rayo Vallecano, que me deu para facer un sticker cunha foto de la Voz de Galicia, que salgo eu así, porque iba xa preparado para salir ese día por Vigo, e resulta que nos gañou o Rayo Vallecano e houve que esperar a Getafe, que ainda por riba traballaba eu. Por lo tanto, vin o do Getafe, tendo sitio onde dormir e que me compraron unha entrada en Getafe, pois eu vino no traballo en San Cibrao das Viñas. Bueno, cousas que pasan. Logo, nada mal que logo estiveste meando cos xogadores do Celta. Aí está. Ao final a festa foi a festa. É máis, eu creo que aquela mexada express con Miguel Román convertiu a Miguel Román no xogador que é hoxe. Claro. Todo pasa por algo, sí señor. E deume tamén para un vídeo de Borja Iglesias facendo de DJ. Bueno, en fin,
outra historia. Non quería pôr a foto de Iago sin camiseta en Getafe. Gustoume máis este tuit de que pon o Celta cun pequeno Así, extracto un día soñé con ver... do señor Claudio Giraldez que vamos a escoitar. Pido os 30 segundos de silencio. Un día soñé con ver Vigo así, un día soñé que un grupo de amigos clasificaban al Celta a Europa. Escoitamos. A un grupo de amigos clasificar al Celta para Europa y creo que si algo nos llena de orgullo a todos es que aparte de lo que conseguimos, lo hemos hecho todos juntos, nos podemos sentir muy orgullosos de ser del Celta, decirlo en voz alta que somos del Celta, que queremos el Celta. Y este equipo, más allá de ganar o perder, emociona y la vida va de emoción, va de sentir algo y toda la gente que está aquí atrás y toda la gente que estáis ahí sentimos lo mismo, que es el Celta y que es que vamos a pasear esta ciudad y este escudo por Europa durante una temporada. Bueno, pois as palabras de Claudio Giraldez que vos lóxicamente non escoitastes, pero que a nosa querida audiencia Sí, se escoitou, Ah, sí? Sí, sí, eu tamén. Bueno, pois fantástico. Pero que mentiroso os Giraldez, Pero que ven eso de non só que o Celta gaña ou perde, sino o que fai sentir, e a vida vai de sentir. Pois Claudio, a min deume unha gana de sentir unha siesta o día do Oviedo, que por favor, espero que te poñas este vídeo para empezar o 2026, e que volvamos a ver aquel Celta que lóxicamente sí que emocionaba. Bueno, deixémonos de paus, creo que un día moi bonito, o día de celebración do Celta. Non, por qué? Vamos a seguir cos paus. Bueno, é verdade. Tamén di Claudio Giraldez en Praza América, Ajá. gracias por estar nos bons momentos, pero sobre todo nos malos. Porque os malos viron e vendrán, e temos que seguir todos xuntos. Acordádevos desa frase? E que pasa? Que fai hincapié nos momentos malos. Ajá. Por se alguén xa quere apuntar, non sei. Quen debería apuntala? E por certo, Claudio moi mentiroso, pasear o escudo do Celta por Europa unha tempada, dice. Unha tempada. Non quere facer spoiler, pero non va a ser unha. Non quero facer spoiler, pero eu por estas datas o ano pasado xa estaba vendendo un spoiler e non o quero repetir. Faltou yo. A mí o partido de Albacete e o partido do Tartiere recórdanme a algo do ano pasado, veñome arriba. Joder, pues si te ves arriba, con Albacete. Hai que estar en momentos malos, Pabliño. Sí, sin duda, na vida sobre Nos vos todo. estamos todos. Nos vos estamos todos. Bueno, Claro. pois unha clasificación eu creo que simboliza moito polo como. Por non ter grandes estrelas, Polo como, claro, que nos comprou aí Dubicas alto precio. Xa está. Todos os chistes do como está a tomar por saco puñetero como. Dios mío. Van nos comprar a Dubicas por 12 millóns. Como? Bueno, hai que tamén correr un tupido velo. Ao final foron 17, non? Ou cantos foron? Cantos foron? No. No, 17, hostia, son moito. 17 son casi un 12 ferro. máis bonus que poden chegar a... No, 13 máis bonus que poden chegar a 15. Hai 2 millones en bonus que por mal camino van, creo eu, pero... Sí, non. Bueno, depende de si é rendimento persoal ou rendimento por equipo, que supoño nestas cláusulas que sempre hai das dúas. Entón, as cláusulas do persoal non creo que se cumplan, pero o colectivo van ben. O sea, igual o como asalta Europa. Imaginadevos a Marco Garcés firmando unha cláusula por si Tasos Dubicas gaña o Balón de Oro de 1 millonciño ou algo así. Esas cousas que se poden facer. Alisson flipa. Alisson acaba de pôr unha cara de decir pero Balón de Oro Dubicas. Ai, come Vicas. Onde andarás? Eu recordo ir camiña moza ao fútbol e decir, si mete Dubicas, comemos bica. E agora xa non hai bica, claro. Tampouco comíamos moita bica, pero bueno, tiñamos a ilusión polo menos. Eu quero recordar, creo que deste partido só temos todos mascado, eu quero pedirlle a Alisson que recorde como celebrou
o día que nos clasificamos a Europa. Estaba na casa, non? Onde viche aquel partido? Xa non te acordas tampouco. Getafe un Celta 2. Sí. Estive na casa. E que eu, claro, eu recordo, eu eso non o vin, como celebrou Alisson. Ora ben, eu a altas horas da madrugada vin a toda a tropa esa liderada por Alisson saltar nun sofá con bufandas, cantando dimos soño con voltar a Europa, e voltamos a Europa. Bueno, pois por eso quero saber como celebraches tú aquel día, Alisson. Estive moi loca. Creo ben. Creo que é un bo resumen, sí, señor. Hai que ser escueto nesta vida e creo que todos nos imaginamos o que pudo ser esa casa, Mario. É que... Bueno, Sobre todo no gol, non? Aí hubo... Pero... sabe. Os decibelios subiron aí, pero a un pico... Foi unha casa de esquizofrénicos. Sí, bueno, A mí, mira... podo a mí chegar a mírame con visualizalo. Cartolo. Ti sabes o que é poñer 3 televisións na habitación? 3 televisións? Como que 3 televisións? Que casi non cabíamos, porque por enriba era pois a habitación onde dormían os nenos. O sea, ti puxéchelas para ver os outros partidos tamén, para ter con todo O controlado. Rayo estaba vendo o Rayo e eu estaba vendo o Mallorca. De feito, Eu pensei que estabas vendo o Bolonia para ver se nos Mira, tocaba en Conference. eu pensei ir a ver o partido co Celtistas por Vigo a un bar tal, e dixe, non, porque quero ver os outros dous. Estaba aí nas televisións así. Parecía un partido de Federer e Djokovic. Eu no traballo, tío, que rabia ese día. Pero buah, ese de multipantalla recordo con dolor de estómago incluso o do Leganés Madrid, macho. Aquela permanencia ruinosa, Eso sí que era estar pendiente a 2 partidos e decir, es que cada vez que levanto a vista, Que malo pasei, peor, pasei tío, peor. ese. Ese día... Ese foi outro día que eu estaba con 3 televisións. Tamén. O Leganés Madrid, o Celta Barça e o outro non sei quen era. Celta Pero Barça non eu era, fai era algo- Celta Español ou algo así, non? No, Celta... Non era Celta Barça. No, Celta Barça foi Foi o de Gabri ano Veiga. anterior. Si, foi o de Gabri Veiga que o vimos Pablo e eu xuntos. No, ano anterior foi non, ante- foi un par máis adiante, porque non sei se era Covid ou post-Covid ou algo así, o do Español. Claro. No, pero refírame que o do Barça é o deste último ano, non é o anterior. Claro, o de Gabri. No, pero non é... No. Eu digo un Barça-Celta, non Celta-Barça, Barça-Celta. No, E pero... non sei se rascamos un empate aí e fodillo xogándonos o descenso e fodemos a Liga ao Barça. No, Soame un 2-2 ou algo así, sí. eu creo que non, Fai pouco, xogando nas tempadas estas que 2-2, 2-2 creo que xogamos cun gol de Maxi Gómez. Eu sei. Recordo no Camp Nou o último partido de Messi, que foi un gol de Santi Mina, que gañamos 1-2, pero aquela non era para casi entrar a Europa co Chacho, Ah, sí, vale. que nos quedamos a 2 Pero puntos foi- ao final ou algo así. Vale, pois Eu o recordo- ano seguinte é o do Leganés. Eu recordo un ano aí dun gol de Nacho Insa, tal. Sí, algo de eso, non sei en que ano fora, pero... que se acorda isto. Pero seguro. Non pode ser. Nacho Insa, pero Nacho Insa onde xogaba? Porque a tempada do Leganés tamén está chacho. Que de feito, Óscar Rodríguez falla esa ocasión clamorosa e logo o Celta ficha a Óscar Rodríguez. E Óscar Rodríguez está co Chacho. O sea, o ficha o Chacho. Sí, é verdad. O sea, eu creo que cando gañamos é esa mesma tempada que gañamos no Camp Nou. Xogándonos o descenso, non para ir a Europa. Esa foi que a tempada de casi ir a Europa foi a que o Chacho collenos en descenso. Eu creo Sí, que... pero, quedamos a ver, Eu o Barça non o Claro. meto en ningún lado por aí, pero cara, a ver, na que nos xogamos o descenso contra o Barça é xa estando con Carballal, Sí, cando nos xogamos. Non, pero eu falo do Barça no Camp Nou. O anterior ano é o que falas ti, creo. no. Mirade. Este anterior foi 2-2 en Vigo contra o Valencia, que mete Iago Aspas e Dubicas, e ese ano nos quedamos
41 puntos a non sei cuánto do descenso, porque marcaban con 33. E ese ano vais ao Leganés. é o primeiro ano de Claudio Giraldez. O medio ano ese de Giraldez. Non, pero eu falo dos anos de Coudet. Claro, o anterior a ese é Carballal e o Barça, con Rafa Benítez de por medio despois. E o anterior perdemos en Mestalla a última xornada con Eduardo Coudet, pero o equipo 46 puntos. No, media tabla. E o descenso estaba en 38. Si nos vamos indo anterior, 2021, vale. gañamos o Barça no Camp Nou, último partido de Messi, camiseta do Barça. Perdemos contra o Betis na casa, que nos remonta, de feito mete Borja Iglesias, pero xa nos daba bastante igual, porque está o Villarreal con 58 séptimo e nos 53. Entón, a tempada do Leganés que queda 2-2 contra o Madrid, cale? Esa é, se non me equivoco, a anterior, efectivamente, a 19-20. Empate a 0 no campo do Español e o Celta sálvase con 37 puntos, un máis que o Leganés, que levaba 2 empates e 3 victorias nos últimos 5 partidos, que empezou a despertar. Abel Resino. Abel Resino Fran Escribá. Óscar García. Aquel partido no campo do Español, Óscar García Junyent. Pero o do Español non é o partido de Nolito e Junca na grada ca mascarilla. Sí, claro. Correndo polas gradas aí como locos e Rafinha e tal, que Rafinha estaba para acoso. Sí. Exactamente. E Rafinha, sí. Bueno, pois ese foi a última vez que nos peleamos co permanencia xunto co do Barça de Gabriel. Rafinha que se retirou hoxe tamén. Que se retirou hoxe do fútbol. Bueno, a ver, daba a sensación de que xa estaba un pouco retirado, ¿no? Creo que levaba un ano sin equipo, medio ano, sí, tal. Sí. Unha pena é que non volvera. Eu sempre pensei que iba a volver. Despois daquel ano de Covid, bo ano aquel, Teño bo recordo aquel ano, minda que non se pode ir ao campo e tal. Recordo ver nun bar o partido, creo que era un Celta Villarreal, cando volveu o fútbol. Aquella malleira que lle déramos o Deportivo Alavés. Bueno, estamos barrenando repasando 2025, estamos 25, Vamos a ir para atrás, ainda non nacera Alisson cuando tal. Así que pasamos diapositiva. Alisson naceu en ano de Europa. Iso quere decir algo. Teño algo por aquí, pois bo ano para nacer. Algo por aquí que debemos comentar. Creo que é unha parte fundamental do ano do Celta. Mercado cerrado no Real Club Celta. Radu Villar Marvidal, Javi Rodríguez, Manu Fernández, Starfel, Yolag, Guaidú, Marcos Alonso, Carlos Domínguez, bla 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 bla. Fichajes: Ilaix Moriba, Radu, Ferran Yuzgla, Brian Zaragoza, Borja Iglesias. Saídas: Tadeu Allende, Luca de la Torre, Miguel Rodríguez, Fer López, Manu Sánchez, Unai Núñez, Carles Pérez e Doutor. Terminaron contrato Manquillo, Guaita, Jailson, Alfon e Iker Losada. Cuando vos vedes esta foto, a baixa del Manquillo, madre mía. Cuando vos vedes esta foto, estaba satisfeitos por aquel entonces. Eu digo sí rotundo. Mira, para mí o tema que era unha plantilla ilusionante, non? O tema Yuzgla, que creo que é un xogador que vai ben o Celta, pero pode ser un fichaxe Celta nun bo ano. Súmalle Brian Zaragoza, que para min é o que cambia, sobre todo nun ano no que se está escoitando moito Juan Cruz, cambia un pouco a perspectiva de decir, vale, o Celta aposta porque non trae un tío do Leganés, sino que lle quita a un competidor directo, inda que se ha cedido, pois un dos seus mellores xogadores, ou polo menos un dos xogadores con máis cartel, que non vai a comprar un Jørgen Strand Larsen, sino que vai comprar un dos xogadores con posiblemente máis cartel da Liga dentro do mercado do Celta. O sea, que se aposta de verdad, que se paga ben, que se ficha Borja Iglesias. Quedábanos quizáis, a ver, é que agora igual isto é un crimen decilo, pero eu tiña algunha dúda que a portería. Non sei vos como tiñades o corpo por aquel entonces.
Home, con respecto Eu- ás fichaxes, ilusionante. Con respecto á portería, creo que o dixen ao principio dos podcasts e iso, eu vin a Radu xa no Genoa, decir, nos anos anteriores algunha vez o vin a presión máis, quero dicir, sabía que era do Inter, da canteiro do Inter, comillas, pero fichar non para canteiro do Inter, e había dito que era que era un bo porteiro, que en plan que eu creía que como porteiro titular que non facía falta ninguén, había un pouco máis o run de fichar outro porteiro e deixar a Radu de segundo porteiro simplemente porque en pretempada fixera pois unha liada aí que para min era unha falta ao porteiro, pero bueno, como xa pois, por culpa de sair co balón cos pés xogado e todo iso, pois se botaron en riba a xente estaba como loca de rollo hai que fichar un porteiro, sí ou sí. E nada, eu a min desde o principio pois cero dudas. Alex? Eu creo que os acordades, porque era o... Moitas veces vou a contracorrente de todo o mundo, pero eu, sen criticar o mercado, porque para mí no importante estaba na casa, eu dise, no primeiro que non quero é que salga ninguén dos canteiráns que sente no Celta e tal. Pero a min teño dúas espinas do mercado de verán. Que son? Una, que vin moi preto, máis do que a xente cree, o de Brais Méndez. E logo Brian, pois non é Brais Méndez para min. E logo que un comentario que botei moitas veces e todo o mundo, incluídos vos, o debatisteis, por decirlo así, é que apostar toda a planificación deportiva a unha incógnita para min é moi temerario, e máis enano de 3 competicións. Por que incógnita? Cual é a incógnita para Por ti? que toda a planificación deportiva? Porque está gastando 6 millóns de límite salarial nun xogador. Por que incógnita? Porque xa o dixen en verán e o volvo a decir ahora. E o tempo creo que está a darme un pouco a razón. Porque Brian Zaragoza en realidade é un... decir, repasando a súa trayectoria, e o dixen en verán, sí que é un rapaz moi prometedor, pero un rapaz que subeu moi rapidamente, e ás veces veuse con moitos futbolistas, o que sube rapidamente baixa rapidamente. A que me refiro? Era canteirán do Granada, fixo 3 meses brutais e púsose no escaparate contra unha exhibición total, un partidazo brutal contra o Barcelona. De aí o ficha o Bayern. Claro, que o Bayern é tonto, claro. O Bayern ve un partido ao ano que botan pola tele en Alemania contra o Barça. Será que os equipos grandes non trabucasen fichases. Eu digo, repito, Brian 3 meses vos en Granada. No Bayern, nada. Nos Asuna, unha tempada normal, de máis a menos, é unha tempada normal. Unha tempada que este ano, sen ir máis lonxe, Víctor Muñoz, na miña opinión, está facendo a mellor temporada no Osasuna da que fixo Brian Zaragoza aí. E podes preguntar a cualquier osasunista. Entón, planificar. Fichase, sí. Un fichase bo para o Celta, sí. Tanto como para ocupar 6 millóns de límite salarial, para a planificación entera que xire en torno a Brian, porque se Brian non funciona, tiras co do ano pasado máis Jutla. Pero entón, Alex, tú consideras que o problema é fichar a Brian ou que o problema é fichar a un tío que cobra o de Brian e non fichar a dous, sendo o Celta? Eso mismo. Fichar a Brian co salario que nas condicións de Jutla, por exemplo, eu o aplaudo, porque é unha aposta que o Celta ten que facer. Porque é unha incógnita, sí, pero desas incógnitas de que si Brian fai 2 anos vos, o Celta non pode acceder a ese fichase. Entón, eu o aplaudo. Pero gastar 6 millóns de límite salarial, e con eso, se ven Brian non hai oco para nadie máis, pois iso pareceme temerario. Estáse a ver porque se Brian non funciona, Bilio e Hugo Álvarez sempre tiveron polo seu físico, pola súa forma de xogar, que son explosivos, o que queiras, pero sempre tuveron cada 2-3 meses alguna molestia muscular,
Pois se Brian non funciona, tiramos co que tiramos, con Pablo Durán de media punta, con Iago Aspas tendo que xogar máis minutos, con Jutgla atrasando a posición, con Sotelo subindo a posición, e tal. Entón, iso, pues, non quero ser oportunista, iso pode ser, o sea, recordades que o dixen en verán, que para min Brian era unha incógnita e non houvese feito toda a planificación deportiva que rinda el así. Entón, Eu non podo para criticar, non podo criticar o fichaje de Brian Zaragoza. Paréceme ambicioso por parte do Celta. Repito, eu criticar non, pero non estar conforme sí. Criticar non porque a primeira, o sea, o máis importante creo que se cumple es que Claudio Xiralde siga no Celta e que o núcleo canteirán siga no Celta. Entón, a partir de aí, Renovas todo a carreira, o me pareció ben, subes incluso a que non mano. haya pero iso, para mí o gran erro do verán foi ese. E o dixe en agosto Pois e o eu en agosto vexo que fichamos a Borja Iglesias, que fichamos a Ilais Moriba e que fichamos a Brian Zaragoza e eu dou palmas cas orellas. Esos tres parecenme de decir, o Celta está apostando por que sexa un proxecto de outro... A min me outro nivel. dicen en xunio que imos fichar a esos tres, o firmo con sangue. Pero claro, cando ven Brian xa estaban Ilaix e Borja. Entón, o que eu pido con Ilaix e Borja xa no Celta é que igual ten que venir dous que ocupen 3 millóns antes que un que ocupe 6. Ou que veña Brais Méndez, non? Hombre, iso esa é... O bueno, Brais Méndez, incluso Brais Méndez e Alfon. Hombre, xa se ve. Outra cosa que eu dixen, non sei hasta que punto os celtistas ten todavía o resquemor aí, pero eu dixen, o sustituto de Alfon vai costar moito máis que Alfon e a ver se aporta o de Alfon. Alfon o renovas por 1,3 millóns por temporada. Menos, porque a Alfon le pos 1 millón e perdendo 200.000 queda aquí antes que ir ao Sevilla. Eu o dixen, Pero tú non Alfon ves... costa 1 millón, a ver canto costa o seu sustituto e a ver se aporta o mismo. Eso maio, abril, cando saltou isto. Tú non ves, Alex, que Alisson Saisi está abrindo a boca do cansada que está de escoitarte falar de Alfon? A que non? Que xa lle aburro o tema Alfon. A ela gustalle moito Alfon tamén. Ademais son vos amigos a que sí. Que tal lle está indo en Sevilla, Alfon? Mancadura tras mancadura. Non o cuidan tan ben como aquí, pero non ten regularidade. Na primeira xornada saliu e marcou gol, logo mancase, logo encadena 2 partidos, mancase de novo, está con problemas musculares. E agora o Sevilla o quere... Bueno, es que non ten sentido tampouco irte ao Sevilla. O sea, Alfon foi ao Sevilla porque foi o que máis daba. Eu repito, Alfon na súa carreira non había ganado 500.000 de euros. Porque había tido só o contrato co Fortuna. É dicir, foi o primeiro xogador, entón vai por dinero, pero o Sevilla, en clave Sevilla, non entendo o que fan con Alfon, porque ten a Yuque, ten a Varga, entón, pa que queres tantos extremos izquierdos? Non ten sentido. Oportunidade de mercado, igual lle iban dar salida a algún deses, ao final, que sei. En fin, claro, ali tanto gazpachito, tanta cousa aí pouco consistente, claro, aquí comía freba, que isto é Galicia, entonces aquí pues, estaba o tío fuerte, estaba sano. Ali... O pescado frito, claro, moita historia, nada. Non ves, aquí... O pescado frío se perde todos os nutrientes aí. Claro, nada. Iso ali a comida aquela non ben. Non sabe. Ten que volver para o norte que mal. Bueno, amigos, que pasamos de diapositiva. Os nosos rivais da UEFA Europa League. Vos sorteo, Oiche, tú estás agora con que Alex que si se enrolla aí a falar de Alfa, non sei que, pero tú empezaste o directo bastante máis tarde, que ibas a empezar máis cedo. É verdade, que eu pensei que isto iba a durar menos, pero é 1:20 da mañá e eu estou sin cenar. Iba a durar menos co que nos enrollamos todos aquí a falar. Pabliño, por favor, pero en que pensas? É que a verdade é que vos infravaloro moitas veces. Dixenlle outra vez o meu colega da Play, volvinlle decir, sí, eu 12:30 xogo. Xa entrou Alex ás 12:10. Non, acabouse. Xa lle mandei un WhatsApp, digo, ás 12:10 entrando Alex, nada, vete.
olvídate. Se sabes como me poño, para que me chamas? Ainda ten que falar de Alfon, pero é que claro, é que vamos repasar o ano de Alfon. Bueno, nada, mandei un WhatsApp, apaga Pero todo. pensa como nome de algo. Pero é É que se non basta dormir intranquilo, incompleto incluso. Que va? Eu é por ti, Se joder. non dou a chapa aquí, a dou a miña muller. Se teño que falar de algo, eu falo. Pois Sesa aquí ou... entón é polo Eu ben, dormo tranquilo. polo ben dese matrimonio que se descargue aquí de Alfon e non teña que falarlle a muller ás 2 da mañá. Lille, PAOK, Dinamo de Zagreb, Estrela Vermella, Niza, Boloña, Ludo Goretz e Stuttgart. En principio, bo sorteo para o Celta. Eu, a verdad, non sabía onde tiña que ubicar o Celta porque digo, non sei cuál va a ser, como vai ser trasladar este nivel do Celta a Europa. Agora ben, postos onde estamos, eu creo que non quedar entre os 8 primeiros é o lóxico por parte do Celta. Non sei se mudou algo a vosa opinión do obxectivo do Celta na... No. A ver, Quero facer unha pregunta. A ver, Fixeste ben o traballo como presentador, trasiste aquí as notas que, o sea, os puntos que a porra que fixemos. eu era que máis puntos poñía, creo, ou non? Eu non o digo por nada, senón porque non o recordo. E gustaríame saber a ver cantos puntos dixen eu e cantos puntos dixistes vos. Non sei se dixen... Eu dixen bastante, pero eu creo que o Celta vai ganar os 2 últimos partidos, mira o que che digo. E vai andar por aí nos puntos que Eu dixemos. creo que 4 puntos. Empate co Lille o victoria, eu creo que 4 puntos. Un gañamos e outro empatamos. Moi factible que pode pasar. hostia, estou vendo directos de principios de ano, estábamos morenos, Eu sería de non lavarme, probablemente. Estou... A mí no Moreno non desaparece. Ollo, estou vendo por aquí. Hostia, para. Que ahora que acaba de decir Alex, acábaseme de vir á cabeza, o sea, un dos mellores momentos este ano dos directos foi cando Alex falou dos seus antepasados de África. Efectivamente. Eso foi épico total. A parte máis inesperado de decir, pero este tío que está dicendo, así que Foi espectacular. de fame. Os de País Vasco comemos moito, os de Galicia comemos moito. Os de África. Eso é morrón de fame. Moito Alex, Que barbaridade. Moito Alex. Oye, estou vendo aquí, mira, fase Porque sí, xa sabedes, a mezcla. fase de Copa. Alex e Mario daban semifinales. Sí. Antón e eu dábamos oitavos de final. Bueno, estivestes aí ás portas. Posto en Europa Estamos hablando da outra. Posto en Europa Eu League. non sabía que iban ir de cena. En Europa League, Alex pon campeón, Antón oitavos, Mario campeón e eu final. Sí. Diso máis ou menos me acordo. E do mellor goleador que eu dixen Jutgla, vos Borja Iglesias e tal. Pero eu a porra que fixemos o día do sorteo, O sea, que eso non o despois do sei. día do sorteo, que decimos os puntos que imos Os puntos, sacar sí, na sí. fase de grupos. Pois Sí, haberá creo que haberá que 14, repescarlo. creo que dixen. Non sei se 14 ou 15 dixen eu, creo. E cando foi eso, tío? A ver. Despois do sorteo. O sorteo sea, foi ten que o ser día 29 de agosto. De primeiros de setembro. Se bo, Haberá que velo, pero bueno, igualmente ainda é un pouco cedo para Sí. sabelo, ¿no? Quedan 2 partidos, claro. Pero eso hai que acordarse de cando acaba tal, miralo e ver a ver prediccións e todo eso. Pues non sei. Bueno, en fin, amigos, que estamos aquí dando máis voltas que Dios. Estades satisfeitos de momento co que estamos vendo na Europa League do Celta? Sí, eu sí. Eu salvo o partido do Ludo Goretz, sí. Correcto, salvo o partido do Lugones. Eu o agardaba. E Sí, o para o Bolonia que é un penso, porque a equipo ver, moi serio.
algún que non siga a Liga Italiana e tal, dis Bolonia, va. O Levante de turno que tivo unha tempada boa, porque No, non no. é dos equipos de tal. Pois mirade a Supercopa, eliminou ao Inter en semifinais, Sí, sí, pero eso está moi ben, pero que realmente en España un Villarreal non te dá o baño que te dá o Bolonia e o Villarreal. Porque Bueno. son equipos moi distintos. O sea, bueno, Sí, pero, total. pero Bueno, que a porque ver, porque se un bo equipo de fora non hai que maxificalo tampouco. no, pero en canto a xogo e equipo é máis equiparable, por exemplo, un Ale. Orsolini, ollo, cuidado. Mítico Brazo que Orsolini. sumete Non medo. xogou aquí. Mítico Orsolini. Non xogou aquí. Xogou a segunda mitade. Pero bueno, a ver. Sí, no, que aquí xogou, como se chama? Bernardeschi. Bernardeschi, que Outro Bernardeschi, mítico. a pesar de que ten a súa edad, xoga No, moito, no, o sea, na Juve ten a súa saliuse, ten é un máis kilos xogador que eu. temeroso. Sí, pero ten máis kilos que eu. Está O fuerte, sea, Está pasadísimo de peso e aínda así fixo o que quiso. Tiñan hai varios que tal. No, tío, a nivel técnico ese tipo é moi bon. De feito, non estaba nin acabado e foi hasta do Sí. pasta porque o tío E estuvo iba tempo moi ali, sobrado, o sea, un xogador de moita calidade, o sea. Estuvo tempo ali. Creo que de xustiza falar dos tropecentos empates a un, especialmente do Celta, que marcan o inicio da Liga. Hai aquí un tuito en xogo. O Celta asina o peor inicio ligueiro sen triunfos da súa historia. Superou este domingo o rexistro da tempada pasada. É o equipo con máis empates, 7 das 5 mellores ligas europeas. E ainda chegaría un oitavo. Que se vos pasaba pola cabeza con tanto 1-1? Máis alá do meme. Non volvas a decir iso. Pasouseme por la cabeza de que dixiste é de xustiza, eu pensei que ibas a dar un pouco de salsa aquí. Con algún 1-3, un 0-3 cun filial, recordando esos momentos, pero sabes, con esto o suflé baixoume, pero eu escoitei, é de xustiza, Non se poden adueñar de slogans así. Non se poden adueñar de slogans, olvidadevos. No, eu acórdame que cando iban todos esos uns, eu acórdame que houve varios partidos que merecimos máis e que Sí. Eu aquí dixen que estaba tranquilo, sempre estiven. Antón igual sí que estaba máis en plan Antón que este non ano confiaba. está un pouco rockstar, Antón. Está un pouco negativo, verdad? Está un pouco negativo. Sí. Pero eu estaba en plan, a ver, se o equipo xogou ben. Creo que o baixón do equipo de xogo precisamente foi máis agora e partido se xogouse algún. Pero creo que xogou mellor casi o Celta. Os primeiros partidos que moitas veces, é dicir, igual non foi o xogo máis top, pero quero dicir, sempre fomos na maioría de partidos o Celta foi superior aos rivais ou mereceu máis partidos de empate. Cousa que igual agora pues, se escapa por aí que non estivo nada ben, agora con Oviedo que foi un partido moi feo. Sí, era distinto sin dúbida. Partidos así que, bueno. Bueno, pero de eso a pensar que íbamos a acabar a primeira volta sétimos ou oitavos como estábamos, eu pensei que nos iba, o sea, que estamos puntuando moito, que iba a ser moi difícil de levantar iso tamén. Non sei se fala tamén de que esta liga se iguala para baixo e que logo te volves a enganchar. Non sei. Sí, quitaos os de sempre, aquí hai unha van a estar aí hasta o final casi. Vai estar axustado, Isto fala de que hai que ter paciencia e de que non aprendemos de errores pasados. Porque de facer o peor inicio liguero en cuanto a victorias, pasamos a facer o mellor inicio liguero desde o ano da UEFA. Entón, tranquilos. Ainda non superamos os chistes de... Mientras espero Calvo no banquillo, tranquilos. Ainda non superamos os chistes de Dubicas e do Como. Pero menos mal que xa sobrepasamos os chistes de Gonzalo Paciencia, porque aquelo era unha constante de decir cada vez que paciencia, vamos a fixar outra vez a paciencia. Que tío raro, eu recordo que ao pouco de chegar subiron unha foto cunha cebra, mirándose cara a cara a cebra e Paciencia. Bueno, en fin, o loquero de Balaidos habitual. E só me queda unha diapositiva, amigos. Cual vai ser? Actual, séptimos en Liga. No. Eso só sabemos, só falamos. Un partido reseñable para acabar o ano.
Victoria contra o Madrid no Bernabéu. Pois claro. Buah. Pois claro. Eu se estou de... Mira, igual me baneas, pero eu se estou de alta neste canal, en esta canle, se sou membro ou algo así, eu desharíame disto, pero completamente. Por? Como pode ser tener tanta pouca vergoña de repasar o 2025 e non meter aquí o homenaxe a Iago Aspas? Por Deus. Porque é 1:32 da mañá. Porque o fixo todo tarde mal e arrastro todo isto así rápido, hombre. Convénceche. No, hombre, no. Bastante fai o pobre Pabliño para todo. No, Gratuitamente aquí é para todo. Ei, hombre, homenaxe a Iago ten que estar aquí, hombre. Sí, é verdad. foi espectacular, a verdade. É verdad. Sí. Moi bonito. Tío. De feito, fixeron un pouco de resumen como estamos facendo nós, non? Solo que nós con tweets e eles con un dron. Bueno, cada un co diñeiro que ten fai o que pode. Claro. Os cartos notase que eu deixome a pasta na tenda do Celta e non nesta calle, non? Sí, Se tal, exactamente. para recrear algo podemos facer un obra teatral, un No, coas linternas do máis, móvil, como da que sea, pode ser. Ou collemos a familia de Alex e xa está. Tupac que diga os árbitros son uns pufeiros, o meu soño é xogar no Celta e meter un gol bonito. E xa está, xa temos o Iago Aspas de pequeno e despois que vai medrando. Xa está. Ata chegar a Alex, que é o Iago Aspas retirado, por suposto. O día que chegue. Bueno, Alex sería Radu directamente. O sea, Alex Radu entrando na vida de Iago Aspas tería que facer a Alisson, non? Exactamente. Alex de Radu, joder, que está igual. Exactamente. Alisson, non se che parece teu pai así o perfil non ten un look aí super Radu? Non se che parece? Sí, o peinado e a barba. Ves. Quédalle ben. Sí, verdad? Sí. Como estei, está moi ben. Ah, Hombre. bueno, claro. Pero tú porque o ves con moi bons ollos, pero preguntamos aquí no chat e algún está espantado. Talle máis as trenzas. As trenzas molan moito. Pero non me habéis coñecido nesta calne con trenzas, non? No, pero enseñache, creo que o día que nos vimos, algún menos a min enseñácheme unha. Trenzas de likes. Bueno, cada un que se parezca a quen boamente. Eu tamén me fixen as trenzas, xa che enseñarei fotos. Ostra. Tiven pelo largo e fíxenme trenzas, sí. Ostra, Imaginadevos a Antón con trenzas. Si o vin con ese pelo longo nesa foto que vimos tío no Instagram, pódeme imaginar de calquer maneira, Antón. Antón con trenzas, Dios mío, tío. Ei, Eu creo que nunca acabamos tan tarde un directo e estamos a falar de Antón con trenzas. Das trenzas de Antón. Que está ahora mismo que non existiron nunca. borracho perdido nunha casa perdida, sabe Dios que barrio residencial, can caixas de mudanza aínda, apoiado ali nun sofá sin montar, sin os cogís. Que barbaridade. Bueno, pues hasta aquí. Haberá que ir a descansar, ¿no? Foi un 2025 interesante. MVPs e pufos non hai, o que? MVPs e pufos Do 2025. do ano. Claro. Veña, adiante. Oye. Empeza Mario. A ver, que empezamos? MVPs, déixame pensar. Vai pensando, Alison, que vas pechar tú o directo cas túas eleccións. Pois... Home, hai un... MVPs, voulle dar os MVPs de 2025. Clarísimamente a Borja Iglesias, polos goles do ano pasado deste ano, que creo que é espectacular. Facemos podium, puesto número 1, 2 e 3. Veña. Que o ano é moi longo. Veña, di que sí, que hasta as 2 da mañá logo chegan. Primeiro a Borja Iglesias. Home, pero empeza polo terceiro, senón aí vai toda a emoción. É que agora xa o dixen, joder. Bueno, é verdad. Entonces... Que mal show business facemos, Venga, podio número 3, pero déxeme pensar. Dios, ahora sí que me faces fumear a cabeza.
Déixate pensar, o digo eu. Aí va. Veña. Posto número 1, No, empeza polo 3. iso, vale. Posto número 3 para... Está aí, entre Starfelt e Moriba. Ilais Moriba. Posto número 2, Borja Iglesias. E posto número 1, Claudio Giraldez. Bueno, sí. E posto número 1, afición. Posto número 1, No. a paz en Gaza. Non entra Sí, no podio. o carallo. O carallo. É que... No, hai que dicir xogadores. Atención, non entra no podio. Número 1, é que eu flipo. Que haya paz en Ucrania. Non te jode. No, Claudio Giraldez. Que Non, pasa? Que o non adestrador vale. non é parte do equipo, o que? Non vale. Tú cando saen da zón o MVP do partido, viches Claudio Giraldez algunha vez, en algunha transmisión? Pero es que non somos da Dazón, estamos por enriba de Dazón. Moi ben dito, tens razón. Pois xa está. Tens razón, tens toda a Hai que razón. innovar. Hai que ser rompedores, sí señor, para non mollarnos. Ainda que Dazón leva ventaxe nesta canle, que Dazón viño á miña casa a facer un documental. Ah, sí? O mismísimo Rafa Skritch na Rafa miña Skrig, casa. non o viche? Pero non viche ese Facendo reportaje. un documental na miña casa. O sea, Pablo, estás quedándote atrás. É Ti que- pensando en entrevistas e non planteaste unha entrevista Mira, a alguén claro. que dá audiencia, que O ven tema. Rafa Skritch desde Castellón a facerme documentais a mí. Oiche, o tema é que eu donde coñecín a Alex, o sea, a ver, eu vin antes o documental e despois nos Space de Twitter eu empecé a escoitar e dicía, coño, pero esa voz sóname, o sea, en plan, sóname esta voz, eu creo que é a do chaval este que salía no programa, o sea, no reportaje de Rafa Skrig e tal. E despois xa cando empezaba a falar aí de tal e iso, e despois xa no grupo de WhatsApp que no que compartíamos Alex e eu, xa dixen, xa falamos do tema e todo iso. Pero eu conocín antes a historia de Alex que propiamente falar con Alex. Pode ser que Alex debutara nesta canle en 2025? No, 2024. Sí. En outubro. Sí. Xa hai tempo, Sí, xa sí, pode sí, ser. 2024, Como sí. Pero amarrou como piollo o pelo, Mm. Que tío. Que non marche nin con auga quente, macho. Son as dúas Pero sí que me llama. No, que oiche, Eu non volvo a aparecer por aquí e tranquilo quedo. oiche, dixenlle ao Pablo, teño aí Intervención. además dixenlle así, teño aí un tipo que fala ben e tal, e que sabe de fútbol e iso, se queres decimos de invitado. Sí, dille pa diante tal. Que te inviteite eu ao podcast. E hasta aquí. Admítalo agora, está diciendo Pablo. Tantos suscriptores han sido por mí. Exactamente. Mira, eu recordo perfectamente o día que coñecín a Alex. O que vin a Alex por primeira vez. E foi un día, eu creo que despois dun... A ver se era de Rafa Skritch, pero creo que non era Rafa Skritch, creo que era o canle do Celta. Que tamén vos gravara outra algo. entrevista tive na canle do Celta. Claro, e eu non vira esa entrevista, vira a miniatura ou algo así. E entón iba eu coa miña moza, e con toda a familia, cos gorros do Celta, e non sei por qué, non sei se porque estaba ali nese momento, pero digo, estos seguro que son peruanos e son amigos de Renato Tapia. Non sei por qué, porque estaba falando con Renato Tapia ou por Claro, non sei que. Digo, estos... Porque aí no caldo do Celta Renato Tapia regalounos unha camiseta. Por iso. Pero non ten nada que ver, o sea... Pois eu digo, hostia, estos seguro que son familia ou algunha historia. ¿Sí? Claro, tú pensaste o tema compatriota, non? A entrevista que fixeronnos en Celta Media, sai Renato Tapia dándonos a camiseta. Pode ser, pero claro, eu ainda non vira o vídeo, pero sí que te vira a ti con Renato. Bueno, en fin, cousas veredes. Tú te crees Alison, eu pensando que eras peruana. Alison é vasca. Non. Eres galega? No. A ver, de nacemento riosana. Río Xana. Menos 1000 de aura, Alison. A mediana Ariadna sí que naceu en Gasteiz e Tupac tamén en Logroño. Bah. O sea, non tens ningún fillo galego. Meu pai, toda a familia do meu pai.
Bueno, pero teu pai non é teu fillo. Que non viñen aquí hasta fai 3 anos. Que queres que haga? Que teña outro aquí. Bueno, oye, a vida é moi longa. Alison, gustaríache un cuarto irmão? Hostia. Xa era de mal, non? No, pregunto ya a Alison se lle gustaría ter un terceiro irmão. Non, Buah, Que se gritou escoita? a miña muller Que se escoita por ali? Escoitase por... Alison, di que no, que che toca menos herencia. Tú di que no. Dille, papá vai parando que xa valeu a broma. Se non toca che menos herencia, ó. para nada. Para nada. A ver, Terceiro. Eu creo que aprendeu a lección. xa chegou. Porque fai 2 semanas que ela está enamorada dos... Bueno, non sei, en galego se di conejo, non? Ou non? Coello. Coello, vale. Está enamorada dos coellos e merquei un coello porque gañouse yo durante o ano pois a familia dalle moito cariño eu xa o dixen varias veces Que estou esta pensando Navidad... no momento de meter ao forno, sabes? Mira, Alison, que chegan fechas complicadas, Non é por iso, tamén cando estou xogando ou cambiar ao meu irmán, teño que aguantar aos dous. Claro. O sea, teño que mandarles cousas, pero casi nunca faime caso. Pois tú imagínate outro máis. Empatizamos contigo, Alison. Outro irmán e me volvo loca. Exactamente. No, bastante ten que aguantar a pobre Alison. Que dice, bueno, Sí, aí ven outro. E outro. A verdade é que tocou a formal é ela. Os outros dous... Bueno, está ben, hai que exercer. Pero ten pinta de que Alison ten paciencia, non? Ten bastante paciencia, non? Veremos cuánto lle dura. Pero non. Agotan ya... Eso pode ser. Bueno, en fin. Sí. Venga, corre. Quere traer ao coello. Mentras decides os MVPs e tal... Que ven o coello, ostra. Eu, para min, o podio vai no completar. Faíseme difícil non meter a Radu, no terceiro. Es que foron 3 meses. Xa. Es que por 3 meses pode entrar Alfon. Pablo Durán era boa elección porque Pablo Durán tanto tanto inicio do 2025 como este último tamén. Pero por esa regra de 3 quitas a Marcos Alonso por esta tempada. Sí, pero é que Marcos Alonso xogou mellor no 2024 Sí. Finais de ano, porque despois xusto os 2-3 últimos partidos prácticamente de Liga, por poñer un exemplo, non foron nada bons de Marcos Alonso, pegaron algo de baixón. Marcos Alonso para min foi o MVP da anterior tempada, pero quizáis a nivel 2025, bueno, non tal, porque no nese tramo final non foi tan este ano para nada, está sendo todo o contrario, a bon. Bueno, estos son os partidos. Mira que chulo, hostia, pero con manchiñas e todo, que bonito. É un coello dálmata. A xogo coa camiseta de Alison, sí, señor. E como se chama o bicho? Coco. Coco? Sí. Mira Coco aí, como salta. Era o que lle faltaba a esa casa, un coello. Pero parece un coello moi tranquilo, non? Sí. Parece un coello moi tranquilo, ou non? Sí, ten un mes, ainda. E quanto vas tardar eles en comprarlle un jersey do Celta, un gorro, un algo deso? Non fan. O mireis e non fan. Só ten pa perros. Vale, por Dios, que pouco inclusivo. Pero se inventará algo. Eso é. Ainda que foi un collar ou algo así. Igual compramos algunha... Mercamos algunha bufanda do Celta pequena e se a poñemos. Bueno, igual valelle de cama unha bufanda.
Pero a propia caseta que lle podes facer con cousas personalizadas do Celta, eso podes lle facer simpático. Aí está. Podes lle facer como unha casiña do Celta personalizada con... Sí. Pero eso podes a facer ti, así rollo manualidades e tal. Aí está. Sí, eu sei moito de manualidades. Ah, sí. Sí, Tú non... a miña nai é unha artista. Ah, vale. Heredas eso, Claro. heredas ese No, a miña, ese talento de tua nai, non? a miña tamén o é, pero claro, para facerme os traballos do colegio. Cando había que cando había que facer algunha historia destas, bueno, silicona ou clavos ou cartós ou tal. Bueno, eu pinto despois. Bueno, Así. É que eu levo un cacho mirando, non sei quen, porque eu que dicía Marcos Alonso, eu tampouco sei, macho. posible. No. Entonces, claro, eu que dicía, a mí tamén se me fai difícil non meter. A ver, eu creo que número 1 Borja, número 2 Vilais, e número 3 Sí. reparte Eu Radu. entre Radu, Aspas, si queres, Radu. pola trascendencia, Alfon incluso, Starfelt, non sei. Eu diría Ilais. Eu diría Ilais foi máis regular. Starfelt tamén estivo ben, No, quizás, pero pero non... pero eu poño a Ilais de segundo. Faltame o terceiro. Eu poño a Radu de A terceiro. Radu, sí. Bueno, Sí, eu poño a Radu. Ti creo pon que a sí. quen queres, pero eu poño a Radu. sí, é que a min gustou a idea de Radu, a verdad. Pero parece Aparte, injusto. deu puntos, parou penaltis, fixo de todo. O sea, a seguridade que non está dando aí atrás, eso... Pareceme injusto quedarme con Radu e non quedarme con Alfon, por exemplo. Que o 2025 de Alfon aquí foi bo, Sí o foi. Pero bueno, tamén tivo partidos que non xogou. Un que non... Non sei. non foi de todo completo e tamén hai que pensar que este ano xa non está, claro. Sí. Entonces, E como se foi. porque Alfón no 2024 a finais do eso destacado xa, non? Pero nin moito menos titularísimo. É que sí, bueno, claro, sí. Estou vendo as miniaturas Pero bueno, dos directos eu daquelas. quizáis por regularidade de partidos e claro, como xogou todos os partidos todo tal, eu meto antes a Rat. Alfon, se houbera un cuarto puesto, metería Alfon, sí. Fixo no invento. Aí va. Ai, Eche mamá, moito Alex. Parece un chourizo, tío. Xa está. Que E de barbaridade. aquí para Balaido. Aí está, exactamente. Xa ten carne? Acabou. Que Era barbaridade. o que faltaba xa. Que barbaridade. Ostras. Ei. Eu... E ora o Seprona grabando isto é puro que te quería hai maltrato de animales. Diles, hola. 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 Vamos, tío. As dúas da mañá e acabamos de fichar un coello e un neno pequeno. Isto é impresionante. Non sabes cando pode tocar o gordo, efectivamente. Mira que tranquilo o coello. O coello ten que estar Sí, flipando. sí, digo, O que está aí todo pancho, debe estar que lle está dando calor. Bueno, E Alex, que do Celta. Alex, A perdiches ver, este- se o goleiro do Celta non entra en casa. perdiches. Xa eu asegureime de que sentirse as cores. Que puxeche unha bufanda e o primeiro que se acercou... Puxeche unha Acabouse. bufanda e o primeiro que se acercou á bufanda foi o que... Non, pero iso notase. Entre celtistas reconocémonos. Efectivamente. Alex, que te perdeche os nosos MVPs do 2025, que foron Radu en terceiro lugar, en segundo lugar Ilais e en primeiro lugar Borja Iglesias. Pois parecido a eu, pero insusto non meter a Claudio Siraldez. Xa, claro, porque non xogamos con outras reglas. Tú eres o Madrid. Sí. O igual ao revés. Bueno, os pufos que? Ui. Tres pufos, venga. Hai que dalos. Primeiro. Quen vai? Tres pu- se non vades vos, vou eu. Veña, adiante. Veña, dalle. Adiante, o vai o coello.
Eu un teño clarísimo. Un Coello correndo aí pola mesa. Bueno, isto é impresionante. Tú te lo A clarísimo. ver, pufos. Sube arriba. Es que creo que seguindo a mesma regra de 3-2 MVPs ten que haber xogado Xa uns mínimos, non? todo o ano, sí, eu creo que sí. Mm. Eh, Eu igual me salto un pouco esa norma. sí, es que está difícil, porque todos tiveron seus bons momentos. Deberíamos dar a Damián como pufo. Non, sería injustísimo. Sabendo Sí, é certo. o que tivo que pasar. Efectivamente. Eu non lle daría tampouco. Non, non yo daría. Eu simplemente plantexaba o debate. Eu teño un nome, pero teño que pensar Eu teño un clarísimo e outro que Ahora. xogou medio ano solo. pero un nome teño. Un nome, Dous Sos- nomes tamén. Aquí dá para ser un pouco máis original, eh? Eu creo que xa os teño. Eu creo que vou ser original. Pois veña, dalle. Número Eu 3. creo que vou echar ao grande o meu derradeiro día nesta calde. Posto número 3 para Hugo Álvarez. Se Posto pone número interesante la cosa. Non o compro. Non o compro para nada. Para nada. 2025, Este tío flipa, tío. 2025. No. Estou vendo aquí No, un Hugo minuto. Álvarez non. Tivo bons momentos. Pero dous deles sí que os teño. Eu teño os tres xa. Eu non. Pois Eu teño dos. empezo eu. Posto número 3 para Vicente White. Posto número 2, sin estar moi convencido, pero sí que xogou todo o ano, e creo que é certamente decepcionante e un paso atrás, Carlos Domínguez. Por eso que xogou todo o ano e que quizás estaba nun momento de dar un saltiño. Marcos Alonso non está, non se espera. Realmente podeste olvidar de que incluso exista a posibilidade de meter a Carlos Domínguez en algún partido por aí, que está xogando Mijailo Ristic de central esquerdo. E posto número 1 para min, Fran Beltrán. Todo de acordo. Que Mira que creo que son dos que máis leira lle da Fran Beltrán, pero Fran Beltrán a tempada pasaba tivo bons momentos. Tempada no, estamos falando de 2025, sí, pero 2025. tivo, sí. meteu un gol Es ao que Betis. o inicio de tempada de Beltrán é moi bo, con goles incluídos. Bueno, moi E bo. logo creo que ten un nivel bastante aceptable. De feito é titular indiscutible toda a tempada, prácticamente. O sea, a segunda parte da tempada. É dicir, porque Sotelo a veces está e a veces non, e Damián non se puido contar con el. Non sei, para min foi importante na clasificación. Bueno, para... vou cos meus pufos, que son un Vale, pouco eu así tamén. pero dale. Primeiro pufo, Vicente Guaita, nun posto número 3 tamén, ainda que non fora tal. Segundo pufo máis gordo, Manquillo, Bueno, carallo. porque, claro, é que Claro. o que fixo é pa pufo, en plan de o tipo estaba máis ou menos rendindo con tal e liou unha moi parda. Creo que foi Pero banquillo, tío. cando foi que a liou, en xaneiro ou por aí? Ben. Meteu algún tuit ou alguna cousa, como fora aquilo? En febreiro, creo que foi, que non sei se foi, eu penso que foi en febreiro, xa está pasado o mercado invernal e todo. Bueno, da igual. E despois o número 1 de pufos para min, porque xogou de tempo de tal, para min é Mijailo Ristic. Porque o tema é que non é que, o sea, cada vez que xoga ben tal, pero que é un xogador que tenta absolutamente tantas lesións e tanto que de algún lado ten que vir iso. O sea, non é nin medio normal, non sei, pero me parece pufo non a nivel de que non me refiero de que o rinda mal, senón de que
Tú crees se que... esperaba polo menos pois un pouco máis de cuidado, un pouco máis de tal, un pouco máis de que xogar algo máis, pero non acaba de xogar e Crees que Mijailo Ristic é menos profesional que Lamine Yamal? pero se a tua genética, sabes, non é o mesmo eu que sei, se eu xa nazo cunha comer algo diabetes, pois xa, comer dulces está malo, pero para un dos dous é moito peor. Pois bueno, eu non sei, non é por malas de mal rendemento, que xogou gustoume, pero é o tema de que me esperaba un pouco é por eso, porque me esperaba dele un pasiño adiante ou algo, tiña ilusión algo de xogar e ao final nunca arranca, siguen pasando o tempo e ese home lesión tras lesión. Alex? Pois eu vou ser orixinal, como non podía ser de outra forma. O pufo número 3, teño que decir que non o teño del todo claro, pero incluso atreveríame. Non me vou atrever. Atrévete. O pensei, pero non. Será capaz de facelo? Será capaz de facelo? Pero eu vou de cara. Non ten huevos. Pasouse pola miña polo horizonte Iago Aspas. Non se ocurre. Pero tamén aparece a imaxe de Xetafe, aparece a imaxe do gol contra o Pau, ou non, contra o Niza, bueno, e contra o Pau, contra os dous, non? E non pode ser Iago Aspas. O posto número 2 o teño claro. O 3 es que dubido moito, ya, porque eu quero ser, bueno, non, posto número 3 Brian Zaragoza, porque ocupou moito o límite salarial. Pareceme xusto. O posto número 2 para o señor, aínda que este de moda, Billy Schwedberg. Sei que é moi xoven, teño as 100% de esperanzas nel, de feito creo que vai nos maravillar, pero lle descancha que pero faltoume sobre todo porque creo que daba para iso a cuestión de como estaba a dianteira do Celta e que collese máis importancia, máis regularidade. E o posto número 1, que se digo isto fai un ano Pablo pecha o carne, porque acusoume de ter algo persoal con ese xogador. O posto número 1, o posto número 1, veña, queremos saber. O posto número 1 para o señor Hugo Sotelo, polas mismas razóns que Bilio, porque aínda que tivo un comenzo de ano brutal, eu creo que Hugo Sotelo xa está para coller moita importancia no medio campo do Celta, e non a tivo ano pasado, só a ten por momentos, e non a tivo ativo por momentos e a perdeu, e creo que este Celta precisa dun Hugo Sotelo moito máis regular, sabendo a súa xuventude aínda, pero moito máis regular. Non sirve iso de facer 3 partidos bons e logo desaparecer 2 meses. Joder. Pois vai forte. Querías chicha? Toma chicha. Vas forte, vas. Non contaba eu un Sotelo, Eu quedei máis un pouco de lado para darlle a Carlos Domínguez, pero bueno, quedome máis tranquilo agora. Vendo o pobre Mijailo Ristic, o pobre Hugo Sotelo. Bueno, mira, acaba de se me pasar o Bernabéu pola cara e vou trocar o posto 3 de Bilio. Bilio está o posto 3 e a posto 2 Brian Zaragoza, veña. Que vou, se non é moi insusto con Bilio. Recordar que Bilio ten máis un año máis xoven que os canteiranos. Está ben. Bueno, amigos, pois con isto pechamos os pospartidos do 2025. Pero non iba a pechar iso Alisson cos pufos. Se quere ir a dormirse a Pablo. Alisson, dinos o teu favorito e o teu que menos te gusta do Celta este ano. Encantos. Do 2025.
o teu MVP e o teu pufo. Un nome. Home, se queres dar os Un. 3 adiante, se non dá un. Ou 3, como queiras. A ver. Igual, pufos. No estou tan segura, pero igual Hugo Alba. Buah. Pasa. ¿Qué pasa? Mira a cara de Pablo. Está ben. Hugo Álvarez, venga. Cal é o seguinte, Alison? Oh, Iso non se fai nesta canle, mira Pablo, xa non está. Cal é o seguinte, Alison? A ver, seguinte pufo. Sí, ya non está. Venga, outro pufo. Xa. Ui, mira que cara de Vamos, Alison, que hai que ir dormir. Veña. Pero, Alison. Seguinte pufo. Como me dices Hugo Xa, Alba? xa ten medo. Encima solo un Álvarez, imagínate. Non ter máis es peor. Ti por lo menos solta 15 nomes e así Pablo vai ser máis contento. Hai Franco Cervi, que xogou pouco, non xogou nada. A ver, ti estás contenta, por exemplo, con Brian Zaragoza? co primeiro partido da Europa me gustou moito como xogou. Sí, no partido de Europa. Sí, os partidos de Europa, sí, a verdad, sí. Así, ben. Bueno, o último tampouco tivo malo. Este último Oviedo... Bueno, imos a idea inicial. Venga, un pufo saodiso para terminar Venga. con forzas o ano. Repetimos, un pufo Hugo Álvarez, repetimos. Isto Pablo non o perdoa. Buah. E o MVP, quen? O que máis che gusta? O que máis che gusta, Alison? Vale. Ya. Non sei, pero Hugo Álvarez. Iso diso Tupac. mellor. Héroe e villano. MVP. Sí. Hugo Álvarez. Venga, Ah, ese vai a Pablo contento. Todo igual, vale. eso é o que necesitábamos. Un rapaz de contraste, jolín. Que o que facía Fran. Sí, señor. Enséñale a camisola, corre, la de Hugo. Perú. Bueno, pois El como... teu MVP, dile. Oh, Ese aí, Damián a tope, vamos. ese Pues sabe. sí. Ese rapaz sabe, sí, señor. Ese rapaz naceu ben aprendido. A outras hai que ir... ¿Cuál es tu jugador favorito? ¿Cuál é o teu xogador favorito do Celta? Aspas. Ele Aspas e Aspas. Foi moi ben feito. Moi ben feito, Tupac. Faz ben. Bueno, pois chegou a cousa ao seu fin. A xente... Aquí quanta xente da que hai estará dormindo xa? Toda. Como medrou Tupac, madre mía. Digo eu. Está grande, sí. Xa empezou a xogar a fútbol. Xoga sí? nun equipo de biberóns con 2 anos xogando con xente de 5, pero Equipo aí está, madre dándolle mía. patas. de biberóns, eso existe, de biberóns. Sí. Antes de Prebenxamín, biberóns. Ou babies, como que era para rapaces de 4 e 5 anos. Este con 2 xa estaba ali. Sí, porque Ahora acaba de cumplir 3. pareceme raro que lle guste o fútbol a este rapaz. Sí. Pois non pensa noutra cousa. Así porque Cal é igual non lle gusta o o teu fútbol. favorito deste ano? Ele está coas pantallas. Dile. Mira, os vai mostrar algo. Ai, mamá querida. Rápido. No, vete tú. Óyela. Pablo non vais a dormir, pero Alison tamén foi a coller algo para que Pablo non se
Non Levamos se vaya... 3 horas e Triste. 22 de directo. Vou ver cuál foi o directo máis largo da historia da canle. A ver. Isto van 3 horas e 22. Los 47, los 3 horas Celta 1 Villarreal 1. 3 horas e 7 Celta 1 Betis 1. 3 e 28 de Getafe. Xa vamos superar as de Getafe. Un balón. Ostras. El balón de la Europa League tamaño biberón. Impresionante. Cale ese balón. Como é? A canción da Europa League. Es que, Entrou o de Caldón, veu a pelota e púsose a cantar a canción. Lo, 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 lo. O sea, imagina... pero sorprendeme un rapa de 3 anos que identifico o logo, joder. púsese nesos detalles, o sea, que sepa que é o balón da Europa League. E canta a canción, a mí deixou, o sea, pero o sea, non sei. Eu digo che, Mario, que en cousa de 2 meses o Coello está facendo a celebración de Radu de facer o pino. Esos están aí todos adiestrados. Aí está. Aí estamos, aí estamos. É deste É a ano. de Alisson, mira a talla, é a de Alisson. Pero esa é deste ano. Ah, mira. Feito na Madroa. Home, claro, pero É a de Alisson, eu claro que me fío... para que vean que é totalmente imparcial. Claro que me fío de Alisson, joder, si lle deu o MVP a Hugo Álvarez. Como Foi non un me vou erro fiar? de cálculo, que sí. Quería decir outro Hugo. É que hai tantos Hugos. Toco o último partido que... Es que dice que quedouse co último partido. Pásanos a todos. Somos presentistas. Outro engancho a pelota. Mira, Pablo. Aí. Que ella elixiu... Elixiu a de Hugo Álvarez. Que sepas. Pois moi ben elixido, Alisson. Íbame ir decaído pa cama, pero voume un pouco máis tranquilo. Hai futuro, hai futuro. Hai a donde amarrarse, sí, señor. Todavía queda algo de esperanza. Perdón. Non pasa nada. Acabamos de levantar agora mesmo acabamos de levantar o teu veto desta canle. A mí Sudama no volverá a canle, pero Alisson quere mantener o seu posto, non quere quedar... Alisson é, como ben dixo antes o seu pai, Alisson é a máis consciente do que a vida é máis paciente, sí, señor. Bueno, amigos, iremos dormir, eu deslizo a idea. Iba sendo hora, Non sei tamén, de dormir un pouco. Ás 2:10, mima. É un lunes. Se nota que esa non teñen colexio, Sí, pero hai algúns que temos colexio todos os puñeteros días. Bueno, cerrar isto é pa cama, Alisson, nada de quedarse por aí, Que? Acabar aquí o podcast é pa cama, non me vayas quedar aí. Non teño sono. É impresionante. E agora unha película, porque hai que aproveitar que hasta o venres eu non teño nada que facer. Bueno. Hasta o venres... Pois ánimo, para que non vos quedades dormidas na película. Teño libre tamén. O xoves é Navidad. Bueno, é Navidad para algúns. Para mí sí. Para mí non. Eu 24 e 25 penco como un campeón. Bueno. Que vamos facer? E parece que 31 tamén. Vou intentar que non. Como non vou estar triste, Alisson? Se non podo nin xogar cos xoguetes da Navidad. Que teño que ir traballar. Menos mal que me vou co ánimo un pouco máis subido, porque se non... No. Outro cantando. Este é a coral de Ruada, macho. Que barbaridade. Bueno, Alisson, eu fíome de ti. Marchamos dormir ou que facemos? Pechamos o directo ou pomos unha peli ou que facemos?
que tú O digas. programa. É teu programa, Ahora é meu claro, programa, aí está. non? Pero para darlle pufo ao Álvarez non era o meu programa. Aí era libertad de expresión. Vouche guardar esa, vouche guardar. Esos dous, tío. É que... Xa non sei nin como encauzar isto. Sí? Que dixo? 6-7? Sí. Sí. De Six. Ver, Estos nenos están atrofiados cas pantallas, 6-7. Non, iso no colexio. Aí no Xa te digo colexio. eu. Sí, xa te digo eu que na casa non. Joder. Non hai modas máis raras. Bueno, que pensarían de nós? Sí, Amigos, venme con cousas raras. Mario Seijas, boas noites. Boas noites. Un placer como sempre. Tupac, boas noites. Pero boas noites. Boas. Tilla, Pablo. No, ti. Ti. Mira, boas. Noites. Nada, entrou a vergonza. Pois, boas noites, unha aperta e bon Nadal. Bueno, Bo Nadal para ti, esto. para vos tamén, home. Isto sí que é un discurso, non o do rei. Sí, señor. Señor Patriarca. Que ben fala Alison, que ben fala. Señor Patriarca, Vale, boas bonito. noites. Queres un Oh. Está de bonito. Aí está, que foi un 2025 bonito. Sí, señor. Vémonos. Eu xa nin inverno moito porque ainda vai baixar un veciño. Boas noites. Adiós, boas Boas noites. Chao. Chao, un placer. Adiós. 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 Vamos. Bueno, amigos. Eu xa non sei nin que decir. As 2:15 da mañá. Vai vir Papá Noel e vai ver os tres noitar. Eu digo, Dede, que faz todavía aquí? Eu contaba con que absolutamente todo o mundo que estuvera aquí estuvera xa dormindo. Bueno, amigos, moitas grazas por aguantar hasta aquí. Despedimos o ano, rememoramos o ano. Alison deu o seu discurso para acabar o ano, que é o que todos viñamos buscando. E se hai algún que adelantou e viu hasta o final, a ver se hai algunha mensaxe pos do diferido, pídolles que, por favor, sendo un pouco originales, me digan o seu mellor recordo do Celta do 2025. O gol de Aspas en Getafe. Vale. Non entendiches o do original. Xa me queda claro. Amigos, boas noites, pasade boas festas, enchede vos ben, sede felices, xuntai vos ca xente. E se non pode facer ninguna destas, pois é un día tranquilo, normal. Algúns traballamos, non sobredimensionemos as festas, se non hai posibilidade. Unha aperta para todos. Chao.